Bo día a todos e a todas. Vale, esta é unha segunda xornada que facemos. Desde que hubo a primeira xornada sobre a economía social, que daquela foi máis ampla. Tivemos experiencia de Cataluña, contamos con membros da Universidade de Vigo, e o objetivo destas xornadas é dar a coñecer outras alternativas que hai para dinamizar o comercio en xeral e en particular o local, non? Hoxe vamos a contar con dúas experiencias, que o Cercoin, que xa non é tan local, senón que é máis global, pero que tamén sirve tanto para dinamizar o comercio como para crear alternativas ao momento que estamos vivindo, que isto ten pinta de que vai chegar a reventar todo, tal como vamos. E despois temos unha experiencia máis local, levada a cabo por empresarios en Santa Comba, que é a dos Costavales, e un pouco, pois, non sei se introducir algo das jornadas anteriores, os beneficios que viamos nestas experiencias, o que se consigue con elas, inconvenientes prácticamente ningún, porque os custes que ten a implantación nestes casos é un custe mínimo a implantación destas ferramentas, e o reporte económico para aqueles que os utilizamos é moi beneficioso, non? Eu cando falei con Manolo en Santa Comba, dixome que ele era como Dios, porque che dache moito poder o ter un software que che permite, pois, mellorar a calidade de vida da xente. É posible con estas ferramentas. Entón, tanto Óscar como Manolo, pois, nos van a contar un poquinho as súas experiencias. Non sei se das jornadas anteriores de comentar algo máis. Sí, está ben, eu non sei, teñamos aquí un pouco as notas que se recolleron da pasada xornada, que penso que é interesante polo menos darlle unha visualización por riba, porque foi un pouco ese pensamento de inteligencia colectiva que se sumou entre as todas as persoas participantes ali, do que serían un pouco as necesidades, que características podría ter unha economía que teña máis en conta as persoas, que teña máis de proximidade, todo eso. Se fixo unha dinámica coa xente ali, se falou e se apuntaron cousas. Entón, penso que estaba guai, polo menos, pasarle un pouco por riba, que Silvia foi quen deseñou e dinamizou un pouco esa xornada. Se o ves así, darlle un pouco por riba. Sí, moi rápido, porque sí, as ideas que salen en colectivo, cando participa moita xente, pues de repente ahora se leen así unha batería e te quedas aí concordando con todo, como, pois sí. Pero cando é enriquecedor e cando nos poñemos a traballar entre todas as persoas que facemos parte, decimos os nosos intereses, os nosos medos e demais. Un pouco que pasou nesta xornada é que se fixeron dúas mesas, porque non viu moita xente, pero viu a suficiente ter que facer dúas mesas de participación. E aí, pois, se fixeron algunhas preguntas e as persoas, ao final, que participaron moi activamente, non? O perfil das persoas, pois, por exemplo, é máis focado no sector comercio, non? Ainda que está aberto a máis cidanos, pero máis no sector comercio, pero nas xornadas viu xente de todo tipo, xóvenes, máis unha edad maior, un sector máis ecolóxicos, máis de achega, xente que xa participou algunha vez en algunha moeda social no Valmiñor, que xa aquí tamén hai unha persoa que xa se iniciou unha moeda social aquí no Valmiñor, que se parou, o sea, había como moi diferentes niveis, e cando se poñen a xogar, pois hai moitas ideas, lóxicamente. Entón, na página web das xornadas podes entrar e mirar como esta relatoría, moi sintetizada, das inquedanzas e obxectivos que tiñan os dous grupos, non? Basicamente, coincidían. Todas as persoas e as dúas mesas non saíron moi diferentes, pero, bueno, na relatoría están diferenciadas. Pero traballar un pouco máis a indignación, porque a indignación a temos todas, a necesidade de alternativas a temos todas, ao traballala ben no territorio e debatir, sí que confluían todas as opinións para o mismo lugar, basicamente, que era unha necesidade moitísima máis conexión e cohesión social entre as persoas, de coñecernos e de relacionarnos no ámbito local, de estar moitísimo máis ligadas a un respeto coa ecoloxía, coa produción endémica do territorio aquí da Bisbarra, crear relacións máis humanas e fomentar un pouco máis a cooperación, unha necesidade de crear comunidade, alén da comunidade dos sectores, non? O sector empresarial, o sector ecolóxico,
comunidade humana da bisbarra para poder intercambiar entre uns sectores e outros, porque como que solo sectorialmente traballábamos e afundíamos, como pasou, por exemplo, con esa experiencia de moeda social que hai 4 anos, xa que se iniciou a traballar tan sectorialmente e non traballar interconectada na bisbarra con outros sectores, pois afundes ao final, embarras ti solo, non? Pois unha sensación de crear comunidade na bisbarra era moi importante para as persoas nas mesas, na hora de poder traballar unha outra alternativa e un entorno ecosocial, poder liberar as persoas. E claro, liberar as persoas ten a ver con liberar tempo para as persoas. As persoas non temos tempo. Temos que traballar, as empresas, o outro, a casa, non sei que, non tes tempo para traballar este desexo común, non? E como tamén o poder estar participando nunha moeda social e non tan preso das dinámicas capitalistas do euro, te podía facilitar a sí mismo liberar o tempo. Entón era como un círculo que unha pescadilla que se morde a cola, de precisamos a moeda social para liberarnos tempo e precisamos tempo para traballar as moedas sociais e unhas alternativas. Entón, para iso, pois, crear entornos como estes, que se inician agora de apoio mutuo, de coñecemento mutuo e de comunidade e de traballo xunto. Por suposto, todas as dúas mesas miraban que a moeda social tiña un potencial de creación de emprego, pois porque o emprego, lóxicamente, está amarrado a validación que ten un circuito comercial ou un circuito de coñecemento. Se non tes o título, non podes exercer, pero en cambio, non podes exercer para cobrar en euro, porque non se acredita que ti podes cobrar se non tes ese título, ou non se acredita que ti podes vender se non tes esa tenda, ou se non pagas ese imposto, ou se non tes ese sello, ou se non tes... Pero entón, hai outros sistemas de confianza mutua que se poden crear no territorio a través da comunidade, que cunha moeda social sí que poderías estar validando a ese veciño que sabes que criou esa cousa con confianza, que ten ese saber porque o ten da toda a vida e que lle podes pagar, pero con outra moeda, porque o euro non valida nin eses saberes, nin esas producións. Entón, bueno, pois, todo iso leva a que un grupo humano, pois, máis consciente, impulsemos un cambio cultural. É un cambio cultural, non de cultura galega, nin de cultura endémica do territorio, é un cambio cultural de sistema, de ecosistema económico, xa non tan capitalista agresivo, senón de confianza mutua. E por aí as dúas mesas traballaban seguido, non? Intercambiar ensinanzas, todo iso, por suposto, un control de comunidade, che leva un control de amor, e che leva un control de calidade. Xa confías moito máis na calidade dos produtos porque son locais, porque son tratados con estes ítems ou con estes obxectivos que a comunidade determinamos aquí, entón che dá máis confianza, entón queres compralo, queres impulsalo. Moitas veces todo iso está fora da acreditación do euro e impulsa sí ou sí, bueno, nos aboca a crear a moeda social. Inciden en crear espazos de encontro para consumos responsables, nos encontros de consumo tamén falar máis alá da moeda, de todo o que implica esa responsabilidade de consumo, ecolóxica, de proximidade, cuidado mutuo, de que axuda a X familias a sair pa diante a X sectores, a estes comercios que non teñen tanta saída, ou están sendo atrancados, pois eso leva a coñecemento de comunidade. E así un pouco, traballaban as mesas alrededor da cooperación, a confianza, e, bueno, de concienciar aos concellos, que neste caso o concello é unha clara mostra de que está concienciado nunha parte da administración, por iso están aquí e chaman xuntos, pero, bueno, concienciar aos outros concellos e as cidadanas, porque, bueno, pois aquí temos a sorte que unha parte do concello está concienciado e unha parte das cidadanas tamén, pero somos moitísimas que non temos nin idea destes datos, non? Entón, espallar un pouquiño entre nós todas estas ideas, e a través diso pois se falaba, claro, a través de nós que falando coa xente, non, pois festexando, facendo ferias, facendo festas de moeda social, festa de encontro de consumo, festa de empresarios, festa, un pouco celebrando tamén as conquistas que se poden estar dando de cando nos juntamos, e cando falamos, e cando aprendemos, porque senón, pois parece que hoxe celebramos aquí os saberes, vamos pa casa e volvemos a quedar solos. Entón se falaba tamén alrededor de eso. Tamén eran dúas mesas máis grandes, era como, se nós, sos aquí, xa facemos o seguinte encontro cunha celebración, xa podemos a circular algunha moeda social, xa nos conectamos,
agroecolóxicos, con comercio local, con consumidores, pois isto xa vai indo. E celebraron tamén as dúas mesas que se dera ese punto de feria xa agroecolóxica máis afín para poder iniciar unha moeda social que se está celebrando pois cada 2 semanas. 2 de 4. Son de cuartos a mes. Eses puntos de encontro públicos, eses puntos de encontro públicos, pois tamén fomentalos de xeito que non sexan só agroecolóxicos, que teñen algún punto de conexión con empresarios, con outra festividade, con algunha outra cousa que celebrar, con crianza, para que todo este coñecemento de comunidade se espalle, senón vamos a seguir traballando moi sectorialmente e en pequenos grupos. E bueno, máis ou menos por aí foi. Ben, así un pouco o resumo. Pois nada, non das logo a explicación do que é a Fercoin, non? Ou queres engadir algo? Sí, non, eu só engadir que bueno, que esta xornada se organizou pensando en un posible grupo de traballo xa de ir definindo, non? As situacións. E tamén por eso tamén un pouco estas dúas experiencias que xa poden ser experiencias máis prácticas, non? Os dos Costavales ou o Fercoin. Eu creo que ao final queda unha cuestión clara para min que surdiu da xornada do outro día que ten que haber un mercado real para que unha economía social poda acontecer, un mercado con as condicións humanas e éticas e mapurades que permita que eso se poida dar, non? É o que comentaba Silvia, que a interacción entre os comerciantes de Gondomar cos novos mercados ecolóxicos, cos movimentos sociais que están un pouco máis concienciados, traballar xuntos pode dar un pouco nese tipo de mercado, que xa non é un mercado ao uso, senón un mercado xa diferente. Eu creo que as experiencias que vamos a traer tamén son combinables, entón eu podo falar presentando o tema do Faircoin, pero o que a mí me interesa é o traballo conxunto, de pensamento conxunto e de ver como se conectan as ideas. A ferramenta que eu traio é unha ferramenta que xa se presentou outro día. É unha ferramenta que está sendo desenvolvida por xentes de toda Europa e de todo o mundo, traballando xuntas. Son tecnoloxías digitais, é dicir, teñen moito que ver co uso de móviles ou computadores. Sería un sistema de moeda que se pode utilizar a través de tarxetas de pago ou do móvil. Que isto é unha cousa que está vindo moito tamén, imagino que algúns mercados ou algúns comerciantes xa estades empezando a oír. Os bancos tamén están empezando a meter moita cousa por aí, sei que a banca andando moita coña con isto de pagar con móvil e non sei que. Nos estamos traballando dese xeito tamén, comprendendo que é unha realidade que vai vir e que moitas veces imprimir papel é unha dificultade que requiere un gran esforzo económico para deseñalo, xestionalo, todo ese tema. Entón, unha das partes que nos podemos aportar deste equipo de traballo é ter unha moeda que é digital, que se pode usar en calqueira sitio, que significaría que se podría usar localmente en Gondomar como moeda, e ao mesmo tempo podría servir para usala en outra localidade onde tamén a xente aceptase, ou en outra parte do mundo tamén outra xente aceptase. Agora mesmo xa hai espacios en todo o mundo onde se está empezando a usar esta moeda. En Grecia, durante a recente crisis que están vivindo, se conectou con moitos comercios locais en cidades como Heraclión, onde xa hai tendas que están aceptando este sistema de pago, e está sendo bastante ben aceptado. Sempre leva unha labor de informar, de saber como se usa, de que as persoas, os clientes das tendas aprendan a conseguilo, como se usa, como se emprega e todo isto, non? E o mesmo pasaría aquí, non? No caso de que se decidise ir por unha ferramenta que fose en parte digital, requeriría unha parte tamén pedagóxica importante. Esta moeda se chama Faircoin, que ven a ser, o significado en inglés é moeda xusta, porque parte dunha visión ética de desenvolvemento da economía que saia do pensamento capitalista e entre na cooperación. Unha das cousas que describía Silvia do que se falou outro día, que era un pouco o desexo da xente que estaba aquí. E bueno, como moeda non é máis que un espacio digital, pero un sistema moi seguro que está desenvolvido e soportado por unha comunidade internacional que está dando unha estabilidade, que está tendo tamén un fondo, unha reserva de valor actualmente baseada en euros, que lle dá un liquidez, a capacidade de ter esta moeda
e de voltar ao euro cando se precisa para volver a comprar produto e volver a poñelo á venta e poder traballar nun sistema de beneficios en moeda social e de produción en euro para as cosas que son imprescindibles. Logo ten algúns sistemas de pago que xa están funcionando, máis ou menos, que funcionan a través do móvil. Teño o móvil por aí. Que son estes cartonciños. Sí. Eso. Vale. Vamos pasar despois por aí, pero podedes ver que temos unha aplicación para o móvil que xa nos permite facer un catálogo de produtos que se poden pagar con unha tarxeta. Ok? Isto é moi fácil porque é unha tarxeta que é moi fácil de imprimir. Este é un cartón con un chip NFC, que son estes que se usan nos supermercados, que acercas a tarxeta ou xa che colle o pago. É o mesmo, só que nós, claro, nós non estamos usando tarxetas de plástico, estamos imprimindo-as nunha imprenta que traballa con tintas ecolóxicas e con papel reciclado, e logo encargamos o chip e as montamos nós, non? Entón, con un sistema deste tipo, podes ter os teus produtos como a túa tenda, listados, encargas tantos, o cliente che encarga non sei que, lle das tantas cantidades, o cliente che pasa a tarxeta por detrás do móvil e o pago. Isto é unha moeda que se pode utilizar no móvil, se pode utilizar nun computador, e cada un tería a súa carteira. Digamos que aquí xa non hai unha unidade central, un banco, ninguén que tal, senón que cada persoa ten o seu propio banco e o intercambio con outras persoas como unha moneda normal. Básicamente, nós agora mesmo os euros os estamos usando en moitos casos con tarxeta de crédito, facemos transferencias por internet moitas veces, non? Unha parte do euro que usamos é en papel, que isto tamén é interesante, tamén o tema dos costabales pode ser interesante investigalo por aí. Pero aquí basicamente o que quería presentarvos é un sistema que xa pode estar funcionando, que é unha moeda que lle podemos dar o noso nome que nos dé a gana. Aquí se chama Faircoin, pero realmente non se adaptamos aquí a nós, podemos estar chamando como queiramos, podemos darlle un nome máis local e podemos estar utilizando un xeito moi seguro, cunha comunidade detrás que está a desenvolver ferramentas para que isto funcione ben. Non sería nos tendo só que pagarlle a unha empresa, sino que neste caso estaríamos traballando con outra xente que está baixo os mesmos principios que nos, un pouco de cooperativizar, fomentar o mercado local. Están traballando un pouco internacionalmente para este tipo de comunidades como a nosa, non? Entón sería poder usar esas ferramentas como a Faircoin. Creo que vai máis por aquí a presentación que podo facer agora. Podo facer unha presentación moitísimo máis técnica, vale? Enchervos a cabeza de cousas con computadoras e todo ese tema. Só quería presentar un sistema de pago, porque creo que isto é clave a hora de comprender que calquera veciño ou veciña pode ter os seus diñeiros, se poden estar facilitando por parte do Concello, por parte da Casa Colorida ou do mercado ecolóxico, case a un punto de intercambio de euros a moeda local, por exemplo, que ali se axuda a xente a aprender a usala e tal, e logo ter unhas tarxetiñas e cada un ten a súa carteira cos seus gastos nesa moeda. Pode ser, ao principio residual, pode ser unha parte da moeda que usemos, pero xa está de repente sendo unha moeda que é propia de aquí, que establece un valor de uso dos produtos que se xeran aquí, que non a controla ningún banco, o seu valor non fluctúa e nos permite xerar ese modelo de emprego tamén distinto, que non pasa por unha capitalización de moeda fiduciaria, non de banco e de Estado. Entón, bueno, é un tema interesante para que teñades en conta. E tampouco vou estender moito máis. Bueno, aquí o que se trata nestas jornadas é que preguntemos dúbidas, e aquí están Manol e Óscar para aclararlo. Unha interacción vai nos axudar a comprender mellor como funciona tanto a moeda como a outra. Ben, bueno, nos explica Manolo a súa experiencia, nos conta a túa experiencia, Manolo, e por que te sientes como Deus. E despois, facemos unha interacción, preguntamos, vale? Bueno, eu son Manuel Amigo, son de Santa Comba, son secretario da Asociación de Empresarios de Santa Comba e presidente da Asociación Costa Vales. Tamén representa a Asociación de Empresarios de Santa Comba na Federación de Empresarios da Costa da Morte. A Costa da Morte é o lugar máis ultraperiférico de España. Casi é colonia xa, en vez de... Temos a suerte ou a desdicha de que non pertenecemos a ninguna área metropolitana, non nos queren en ningún lado. A Coruña chegou a Carballo e Santiago chega a Negreira, non hai máis nada. Entón, a situación económica na Costa da Morte é grave. Por riba, a xente, os clientes,
os que teñen cartos e máis que tal, pois van en busca das ofertas a ciudades, lógicamente, ao Corte Inglés, a non sei que, a eses sitios, a pasar o día a un área comercial, que é unha cousa deliciosa, que a mí seduce, me gusta, me mamo. E depois, como xa non tiñamos caralla abondo, o comercio local agora está sendo sustituído por grandes supermercados. Montenche un Eroski como de Santa Comba, nunha población de 9.000 habitantes, e o 30% do comercio desaparece. E pois ali o Eroski empeza con produtos normales e corrientes, depois metelle unha carnicería, depois metelle unha charcutería, depois arrima unha floristería, depois arrima unha droguería, cando te das cuenta, o resto todo morremos a fame. Entonces, estás na asociación e a xente queixase. E nós, pois, xa levamos uns anos dándolle voltas e voltas e voltas a ver que cojones se pode facer para solucionar iso. E realmente non pode facer nada. O sea, por os medios normales non hai unha maneira de contrarrestar iso. Ti non te podes bater a unhas institucións que favorecen as grandes áreas metropolitanas, non podes baterte a Eroski, porque Eroski é un monstro e non podes competir por precio, non podes competir por nada, o sea, é agora con internet, que iso xa é a repera, que hasta Eroski se pode ir botando a temblar. Iso xa é... En cada un dos vosos sectores podedes estar seguros de que hoxe en día calquer persona arrima un teléfono móvil e fai-me falta unha peza para o coche, porque se o fajo eu, fai no calquera. Eu teño un taller de reparación de coches. O outro día fixo-me falta unha peza especial para un Kia Sorento. E levou-me 5 minutos, Nin sequera tuve que chamar ao pobre do proveedor que non me vendiu nada. Metín a referencia en Google e saltou-me automáticamente unha tienda en Huesca. A mitad de precio de calquer sitio. Ao día seguinte, ás 11 da mañá, tiña a peza na casa. A miña señora non fai máis que pedir cousas para Zara, e para Bershka, e para todas esas caralladas. É cojonudo, porque chegalle a peza, se la prueba non le sirve, la devuelve e a tomar por saco. O de seguro, o cando que a furgoneta está negro, xa demitiu 2 veces e colleu unha depresión, porque carresa máis de volta que de ida. Pero, bueno, como é un puto pringao, é o seu choio, ten que joderse. Ese é o sea, estamos nun mundo que vai a menos, e os ricos, os grandes, queren acaparar hasta a última gota. Consecuentemente, a clase media e os pequenos comercios estamos muertos e enterrados. E a situación non vai mellorar en breve, vai ser todo ao revés. Vanche dicir, o que tienes que hacer es meterte en internet, gastas 6.000 euros, pones unha tienda virtual e ya vendes tú directamente. Los cojones. Ti non vendes nada. Xa non sales ni na foto. Ten que ser unha cousa moi especial ou ten moi específica, ou ser un mega crack para conseguir que unha parte a que sea das túas ventas podas vendelas a través dese canal de pago, de ventas. Iso fan os grandes. De aí está ocurrindo en internet que as grandes, as empresas pequeniñas metense nun gran en eBay, participan con Amazon, que son os que levan o choio como é debido. Veñen a ser os supermercados de internet. Entonces, claro, nós estás na asociación e a xente dixe, joder, está a cosa moi mal, a ver que faced algo, non sei que, campaña de promoción, lotería, veña por aquí, campaña de verano, campaña non sei que, joder, cartos por todos os lados. Mentre había cartos non había problema. Antes había cartos para cursillos, había subvencións cada 2x3, facías calquer carallada, todo moi bien. Ahora, non hai, cada vez hai menos. E nós, pois ainda somos unha asociación un pouco xeituxiña, chegamos a ter 200 asociados, temos empresas algunhas que facturan hasta 20 ou 30 millóns de euros, pois está ben, pero estamos moi de capa caída. Entonces, dentro da asociación, na directiva, pois hai xente que ten outras inquietudes, non? O sea, xente como a min, e outra xente que vemos como está o mundo e vemos que a cousa nin é justa, nin está ben, xa independentemente que seas empresario, que sea o que queiras. A cousa está moi mala e eu vexo que nos están jodendo a todos. Entonces, investigas, eu estou metido en outros temas polo cual sei exactamente que esta crise non vai acabar nunca. O sea, eso xa eu digo a todo Dios e tendo moi claro, non fajades nada, nin metedes ninguna inversión, nin melloredes nada á empresa que te hai de tirar os cartos. O sea, isto non vai mellorar. É físicamente imposible que mellore. Porque os recursos que son os que soportan a economía van a menos.
están decaendo dunha maneira que non se van a recuperar. Entonces, sempre, onde hai unha crisis grande, ocorren oportunidades. A oportunidade é o local. Estas asociacións de consumo local, estas cousas, non surgen por obra e gracia do Espírito Santo. Estas en épocas de bollantes eran prácticamente inexistentes. As cousas surgen porque teñen que surgir, porque se dá o sustrato para que surjan. Entonces, a xente cada día estas iniciativas é xente que se vota ao máis próximo que ten, que é o que nunca debemos de deixar, que é o daqui. É producir aquí, como digo eu, comer, dormir e cajar aquí. Entón, se faz eso, tío, o que faz é... Eu sempre me chocou muitísimo. En Santa Comba hai unhas feiras. Santa Comba tiña unhas feiras importantísimas. As feiras duraban todo o día, duraban hasta as 3 da mañá. Eran unhas festas espectaculares. Ás 8 da mañá estaba Santa Comba petada de xente. E Santa Comba é un cruce de camiños, non tiña máis que esas feiras. O día desa feira entraban unha morea de cartos Santa Comba sin xeito. E, teóricamente, éramos todos moito máis pobres. Pero claro, eu pensaba, o meu avó era tratante de ervellas. Bien. Ervellas. Fabas. Ervellas. Entón, tiña unha tabernilla. E compraba as fabas, viña as señoriñas co saquetiño de fabas. Agora ven de México, claro. Ou de Estados Unidos. E iso xa non genera nada. Iso genera cartos Peroski. Entón, viñan as velliñas, collían as ervellas, entregábanllas ao meu abuelo. O meu abuelo pesáballes, tiña unha báscula trucada convenientemente, recollía as ervellas, cargaba os sacos de 100 kilos de ervellas ao lombo para compensar o da báscula, e viña un de fora e vendíase ese produto ao mesmo tempo que traballaba na taberna, porque o que viña... Entonces, generabas o comercio era local, había menos cartos, pero quedaban na zona. Ahora, imagínate, fai ese mesmo estudio das ervellas. As ervellas están postas nun lineal en Eroski e veñen de Perú, ou veñen de Estados Unidos, ou veñen da Casa María Santísima. Veñen a levar, non traen nada. O paisaniño que viña co camión tiña que traer cartos, senón non leva ervellas. Sin embargo, ahora vamos nós e damos os cartos a unha mega multinacional que explota a 4 parroquianos no inferno, onde sea, para producir esas ervellas. Cando aquí, esas señoriñas, sin reventarse nada, é o seu traballo, pero se non pode estar acabando todo o ano, é imposible, plantaban as súas ervellas e generaban os ingresos que complementaban a súa economía. Entonces, vía Santa Comba, estaba chea de tabernas, había establecimientos, surgiron os comercios que depois deron no callo, porque están pasando crisis, pero surgiu o que é o Choi. Ben, ese, digamos que en ese momento debe ser un momento culmen da economía de Santa Comba, porque nunca mellor nos fui. Entonces, claro, nós, na asociación, pois, empezamos a mirar que está a cosa moi mal, empezamos a investigamos en todos, non nos cortamos o pelo, non miramos solamente no sector da publicidade, ou non miramos iniciativas novas de non sei que, non miramos non sei que, abrímonos completamente de orellas e dixemos, aquí hai que mirar absolutamente todo. E encontramos a economía social. Bien, a economía social está feita para favorecer a xente, pero é que tamén favorece os comercios. Entonces, o que fixemos foi estudiar, puxémonos a mirar a ver que pasa aquí. Como é posible que en plena crisis do 29 nun puebliño de Austria que estaban morrendo todos a fame fagan unha moneda social e ese pueblo se levante como espuma, faga inversións, monte un telderete para baixar esquiando, faga uns puentes con 40.000 chelíns. Iso é imposible. Entón estudiámoslo, fomos mirando a ver como fixeron e dixemos, hostia, pero isto é cojonudo. Isto, ti montas un sistema destes e ti tes un boom económico local, porque o que faz é fijar os euros, os cartos, fijalos nesa zona geográfica, o sea, non poden salir de aí, só poden salir de aí a través dos comercios, co cual, ese carto, en vez de vir da nómina a marchar para Eroski, ven da nómina e vai ao comercio de fulanito que cobrou o que vendiu. Pero fulanito, como o taller lle admite os costabales, foi ao taller e pagoulle ao taller en costabales. O do taller gustalle o queixo de cabra daqui endémico e foi a xunta señoriña esa e pagoulle en costabales.
A señoriña tuvía que comprar un pouco de nitramón para botarlle a choias, porque algo de veneno hai que botarlle, que non o diga, e fui a tienda non sei que admite Costa Valas. Entonces, ese carto estáse multiplicando. Cada vez que pega un salto, está generando riqueza, e evitando que se marche. Entonces, nós vímoslo egoístamente, porque somos empresarios, buscamos a maior margen de beneficio. A min a sociedade pareceme moi ben, pero eu alegro-me pola sociedade, pero alegro-me máis se eu fago cartas. Eso sí. Entón, ocorriu-nos, por primeira vez, unha asociación de empresarios sacar unha moneda social, que cada vez que vamos a algún sitio e decimos que somos unha asociación de empresarios, tens que ver a cara da xente. Ahora, máis ou menos, levan ben, pero todas estas iniciativas surgen de asociacións sociales e de tal, non? É extraño, é moi raro. Pero claro, estamos mirando, o sistema é cojonudo. O sistema, claro, para entendelo, é o mesmo sistema que as millas que regala Iberia, canto máis gastas máis che dan, e respaldase no mesmo sistema, o sea, legalmente é o mesmo. Nós o que fixemos realmente é un vale que ten a extraña, que en vez de valer solamente nos comercios, resulta que tamén lle vale a xente, e que a xente pode intercambiar entre eles. Entón, o que fixemos foi, vamos a facer a nosa propia moneda. Primeiro presentamos o proxecto a FECON, porque entendemos que era de feito Costa Vales, moito é que a idea de que sea na Costa da Morte, pero na FECON non tiñan as entendederas tan ben entendibles. Perdona, FECON é a Federación de Empresarios da Costa da Morte, a unha federación de empresarios. Nós entendemos que era mellor que asumiran eles os costes que tal, pero presentamos o proxecto, presentamos a Neria, e agora está quebrada, claro. Cando ainda podía safar. Neria, sabes a asociación Neria? É unha asociación para chupar de toda a canta subvención que hai na Costa da Morte. Entón, esas asociacións que fixeron moitísimo polo pueblo, pues fixeron máis que nada en bordar as súas aldorjas, enchufar xente, etc. E tamén ir a Madrid rascar os dereitos, promocionando non sei que, ir a Bruselas, etc. Algo sempre fan, pero normalmente o que fan é máis nada. Tampouco lle valiu. Non se entende. Entón, un día nunha reunión, xa a mí, facémoslo nós. Temos cartos, e as cousas estas ou se fai agora, ou dentro de X anos, como xa sabemos, pela previsión que non é tonto, ingresos, etc. Dentro de nada, a asociación vai ter capacidade económica para asumir isto. Entón, é un momento. En vez de gastar en 4 chorradas, pois puxémonos a tal e desarrollamos a moneda. O sea, todo o tema de... Empezamos no ano 2011, todo o tema de información, primeiro entender a ver que sistema vamos a poñer, miramos que o máis adecuado era o respaldado por euros, porque ao comercio falle falta ter clientes, pero falle falta ter euros ao final do mês, porque cando ven o IVA non te permite pagar no Costa Valas. Entonces, optamos por esa idea, que era eso, nós facemos unha moneda respaldada en euros. Que é o sistema? Cada Costa Vale equivale a un euro. Ese euro está agardado nun banco, nunha entidade financiera normal e corriente. Ti emites ese euro circula polo pueblo. Pim, dá as súas voltas correspondientes, Chega ao final do mes, o comercio acumula unha cantidade de Costa Valas. Entonces, vou explicar como era antes o sistema, como é o sistema analógico, porque primeiro fixemos unhas monedas con diseño, como a idea tamén de promocionar a nosa zona geográfica, lógicamente. Entonces, faz unhas monedas con motivos, este número do que este é pouco, estes son 20 Costa Valas, son 20 euros. Pero rotado por aí os billetes, o sea, desarrollamos, porque outra das cousas cojonudas que ten unha moneda social é que ti promocionas a túa zona, dache orgullo, diste, pois temos nosa moneda. Entón isto é falso, non? Ese é un papel impreso. Faltalle todo. Faltalle o algoritmo. Faltalle o algoritmo, faltalle o cuño, faltalle todo. Eso leva a tal.
O do respaldo do euro entendemos que é innegociable, máis que nada porque, por iso, entre outras cousas, permíteche que ti, eu, por exemplo, teño que emitir facturas. O tratamento dun costa vale, cando ti recibes, cando emites unha factura ou cando das un ticket ou o que sea, é o mesmo tratamento que dunha letra de cambio, por exemplo, ou un cheque ao portador. Exactamente o mesmo. Eso cando consultamos en Hacienda, despois de tolear e de consultas, e levamos consultas al infierno onde fixera falta, e dixeronnos, pa mí, dixeron iso de Hacienda, a mí como si cobras en cabras. Vale, así mismo. Como si cobras en especies, como si cobras en un cesto. Tú cuando llegue el IVA me pagas el IVA correspondiente. Y el resto es problema tuyo. Dicen, vale, cojonudo, tanto nos rompemos la cabeza cantar como tiña que ser o sistema, que non sei que, é o mesmo sistema con a letra de cambio. Ou un cheque. A ti gancho pagan en un cheque, danche un papel escribido. Mételo ali, chollo, e depois o que tens é que o transformas no banco, en euros. Pois este é igual. O tratamento a esa chollo e tal. Os comercios teñen que emitir facturas. Hai comercios que sí e comercios que non. Entonces, unha das cousas que ten os costabales é que como están respaldados por euros, non están exentos de IVA, lógicamente, nin tal, e funcionan exactamente igual que se for un euro. Perdona un momento, non. Entón, é dicir, eu cobro e ao final do mes xúntome con varios billetes destes, non? Correcto. Entón, chego ao final do mes e Sí, con billetes fache falta cartos, lógicamente. Claro, entón, collo os paquetes de billetes e vou a ventaña ao banco? No. Ou non? No. Eso intermediamos nós. Entón, a asociación? Claro, o banco non é máis que o sitio onde se depositan. O do banco non é máis que eso. Entón vas á asociación, hola, moi buenas, quero cambiar estes billetes na asociación, recollen os billetes, controlan que o tema de... Eso estamos falando de billetes, por iso estou falando depois de inconvenientes dos billetes. Por iso quero explicar tamén o paso seguinte, que foi poñer a aplicación telefónica. O sea, os billetes, se os fijades por detrás, levan un sistema de cuñaje. Para min é básico e fundamental. Unha moneda social ten que ter oxidación. Oxidación significa que esa moneda perde valor ou leva unha penalización cada X tiempo. Correcto? Para que non se acumule. Se non se move. A ti, se non, ese chollo, se esa moneda non as sellas, no período que tiñamos, cada 6 meses, se non a levas a sellar, o cual significa que tens que ter unha persona para sellar, o cual significa que na Costa da Morte, cunha dispersión poblacional, ou aquí ou en calquer sitio de Galicia, podes imaginar que é un berenjenal de proporciones importantes. Entonces, se esa persona non sella ese papel perde un valor, un 10%, ou que se entenda. Por qué? Unha moneda social jamás pode ser como un euro. Porque se ti tes unha moneda social que é como euro, o que faz é guardala. É aforrar esa costumbre pésima que teñen os seres humanos, que é aforrar os cartos. Entonces, ti o que tens que ter é unha moneda que teña unha penalización. Co cual, cando ti tes aquí 5 euros e aquí 5 costabales, diste, teño que ir tomar un café, este para o bolsillo, este como medio despreciado. Quero moito porque é da miña terriña, non sei, pero este é o que vou gastar, porque este está penalizado o seu aforro. Que ocorre? Que se faz unha promoción e lle regalas os costabales por aquí ou gondorinos, ou gondoritos, ou miñoritos, ou o que sea. Faz unha promoción do comercio local e daslle, por exemplo, un sobrevalor. En vez de gastar os cartos na campaña que non val para nada, xa vos digo que non val para nada, faz a campaña de verano, non sei que, ou Friday ese, ou non sei que, o retorno do Friday ese, aparte que é jodido, porque nós temos na asociación hai comercio, pero hai outros sectores que tamén pagan a súa pasta. Eses sectores non ven un huevo do Friday, nin ven nada. Entonces, chega un momento, para que paga a miña cuota? De que me vale a min o Friday ese? Entendes, por exemplo? Entón, cando gastas os cartos no Friday ese, que acaba podendo 3 ou 4 mil euros, aparte de o retorno é pésimo, podes facer un día de tal, sale un día na televisión, ven os da tele, ou ven non sei que, joder, fixeron o Friday ese, son moi americanos, son moi guais, fixeron 4 calderías por iso non que vale. Pois cois eses cartos todos, que jodes nas campañas esas, que ao final do ano gastas un pastizal, e mételo na túa propia moneda social. Entón, dalle, por exemplo, faz unha promoción e dille ao xente, cada un que canje 15 costabales,
paga 15 euros e damoslle 20 costabales. Entón, aumentas a capacidade adquisitiva da xente. E se divides 4.000 entre un bo número de xente, dache para... acabas generando 4.000 sobre 20.000 euros. O sea, creo que agora mesmo non sei que teño o cerebro un pouco mal, pero bueno, se ti emites 4.000, o sea, 4.000 euros, cada por 4, 16. Estás poñendo en circulación, estás bloqueando para que se consuma solamente de maneira local 16.000 euros. E eses 16.000 euros non van a fugar na primeira oportunidade carerosque. Van a dar voltas por aquí. Entonces, por enriba, caducan. A xentiña ten que darlle aire. Non é que caducan teñen... Non vou perder pasta. Entón, que ocorre? Ti dalles a xente, eu, por exemplo, a mí se me dan un vale para gastar nunha tienda, hai un período grande de tempo, o que fago é adaptarme eu, así a coller, espero, mira, darme este regalo, pero vou esperar a Navidades, porque así fago o regalo de Reyes a tal. Se das unha choia que caduca, non podes esperar a Navidades, tens que salir afuera e hacer que a cosa gire. Claro, gestionar eso con billetes físicos colapsate. Perdón, pero a ver, pero entonces yo tengo un comercio y generé 100.000 costabales. Dios te oiga. Dios te oiga. Y teño que pagar o IVA. Claro. Entón, ti chega ao final de mes. Ao final de mes, ou en calquer momento, faiche falta cartos, faiche falta dinero de verdade. El dinero que respalda eses costabales está no banco. Entón, ti antes, o sistema analógico, terías que ir á oficina de quen fora, a oficina donde de canje, levar eses billetes, e ali comprobar que eses billetes non serán falsos, porque esos son outra cosa que tal, comprobar tal, e entón, automáticamente a paisaniña dache os euros correspondientes. Estou seguro ahora... Non se cobraba comisión ninguna, solamente había eso non tiña comisión. Agora, como cambiamos, bien. Entón, eso significaba, así de sencillo, ti levas os costabales e ti danche os euros. Vale, punto pelota. Bien. Pero como comerciante deixo de mover esos costabales. Está na situación. Esa é a cousa túa. Ti podes deixar de mover os costabales ou ir ao... Algún non. Ti és comerciante, pero non vives ajeno ao mundo. Ti tens relacións con outro comerciante. O sea, eu podes poñer o exemplo, agora vou explicar o paso á aplicación informática. É así, nós vendo que se nos avecinaba un cacao de proporcións importantes, porque tens que ter xente para gestionar iso, os sellos cada 6 meses, para cambiar os choices, etc, etc. Estivemos falando con outra xente no País Vasco do EQI, que é unha moneda exactamente igual que a nosa, só que empezaron un ano antes. Entonces eu pillei nos momentos justos, todos os problemas que tuveron eles, a electrónica, todo canto problema tuveran eles, só paparan todos. Entonces eu collín, hostia, botei un mes inteiro, a ver, que vai pasar así? Pois aquí ides a ter que fazer isto, este tema ides ter que miralo, isto hai que cambialo. Bueno, evolucionamos, gracias a eles, dunha maneira brutal, non? Entón, claro, inmediatamente, nada máis falar con eles, xa collín o teléfono e xa falei con un proveedor dunha aplicación informática. E hasta batín con un paisano, que é o que leva a ClickCoin, que é o dono de ClickCoin, que é Lorenzo Fuentesal, que está no Instituto de Moneda Social, etc, etc. É un paisano tamén moi metido nos temas sociales, porque ainda fai pouco estuvo en Bangladesh, facendo non sei que rollos, ali atendendo pero tamén é empresario. Entonces, estuvemos para cambiar o sistema digital. Co sistema digital, a dispersión de población, cojonudo. O sea, xa non tens problema de dispersión porque faz todo a través do teléfono móvil. Como medio de promoción, no teléfono móvil salen todos os comercios da túa área de influencia. O sea, o primeiro que salen son os comercios. Pois salen os teus colegas. É unha aplicación tipo WhatsApp, é un medio de pago completamente sencillo, e ti cando desplegas, vai facer un pago, salen os comercios todos. O sea, é unha maneira de publicidade dos comercios locales, dos que participan no sistema, o que non participa, lógicamente, non sale na foto. Entón, ti vas ali e automáticamente
A min outro día jodiuse un microondas, estaba todo tranquilo na casa, pum, hostia, o microondas. O primeiro que fixen foi mirar na aplicación que comercio de electrodomésticos estaba metido no choio. Me dá igual, o que fora. O sea, non mirei ni se era fulano, se era mengano. Depois falas con ele, vos, non me bien. Pero cheguei ali, hola, moi buenas, tía Dmitri Costabal, sí, dá un microondas. Por qué? Porque esa pasta, eses cartos, eu non lle teño cariño aos outros. E chegou, sí. E ele encantado da vida. Que ocorre agora? Eu, na miña empresa, fixen unha promoción de 300 euros, cando empezamos, dixemos, eu vou a coller 300 costabales para regalarlle a xente por cada cambio de aceite para ir metendos, non? Dos de físicos. Entón, cando me un cliente ao taller, hola, moi buenas, cambio o aceite, moi ben, aí tes, eu cobraba euros, e pois, comprei eses costabales, tiños ali postos, e toma, aí tes, dous costabales, coño, isto que é? Toma, unha social, non sei que, admiten aquí, admiten do outro lado. Entón, claro, non é o mesmo decir que admiten aquí, ou hai que saber, tens que poñer os carteles, tens que na página web tamén, pero, bueno, eu collín e gastei 300 euros na promoción. A día de hoxe, casi 2.000 euros teño de retorno. Como a min fixeron 10 comercios nada máis, non gastaron moito máis cartos que non... Pero foi a inversión publicitaria, vamos. Eu teño unha empresa, aparte, que facemos programas de gestión para nós mesmos, para o noso sector. Entonces, eu dixo xa ao meu empleado, quero saber a miña empresa como respira neste minuto, e quero tela sondeada con electroshocks e con toda a carallada. E dixo, quero saber cal é o retorno da inversión publicitaria. Estou farto de gastamos máis cartos que Dios en inversión publicitaria, e o negocio vai como o carallo. Seguimos como sempre. Bien, entón fixemos unha aplicación que nos audita as inversións publicitarias, o que faz. Entón, ti colles, faz campaña de cuñas de radio, ras. Automáticamente, a partir do momento en que se acaba a campaña, e incluso que acaba a campaña, o programa vai analizando que novas matrículas de coche entran, que novos clientes entran, e depois dache un informe. Nun período de tempo que ti estimes. Faino automáticamente. Vas ali, estudio de efecto de publicidade. Entón, dixe, o retorno económico que tu ves. Introducir pasta que já taches, triqui. Retorno 0,0000000. O sea, hoxe en día a cousa está tan mala que a publicidade deixa de ser efectiva. Por qué? Porque hai que darlle a xente a cartos. Entón, nós o que fizemos con isto é darlle a xente cartos. Regalarlle cartos que solamente valen na túa área geográfica, nos teus comercios. Que ocorre? Deses 300 euros, xa depois pasamos á versión móvil e todos os agora, por exemplo, témola en stand-by porque presentamos o proxecto este ao Agadera. Bueno, non podía ser un choio iniciado no ano 2016, entonces por uns días iso depois que no coste é o que grava. Bueno, que depois hai que borralo porque, home, nós explicamos ao do Agadera e xan, joder, é que tal, pero chamaron-nos do Agadera, os jefes, o jefe de relacións cos GDRs, un día, tens que vir aquí. Sei que cojones quer esa xente, xa lle mandamos papeles todos, non, hai que falar co jefe. Vale, chegamos ali, que proxecto, este proxecto é la hostia, yo lo quiero por mi pueblo, non sei que, pero vamos a verlo. Puseron todas as facilidades, tal, e, bueno, vamos a conseguir unha subvención importante e, sobre todo, algo máis importante, que é que unha institución como o GDR vai nos poñer o sello, máis como é un proxecto de moitas calderillas, pois temos que ter unha placa distintiva tal, co cual tamén evitamos as suspicacias de moita xente, que non sei que, vamos andar facendo cartos, non sei que, non, pero este é un sistema de promoción, non sei que, e vamos ter un sello do HDR. Que ocorre que a aplicación esta? Bueno, que a aplicación esta tens que ti estás funcionando, nós somos 20 comercios en total, e non hai usuarios agora. Os usuarios que hai son de moneda física, os que chegan ali e pagan co billete. Non temos, o sea, temos un stand-by e solamente funcionamos entre nós. Bueno, por nese período de tempo eu teño máis de 2.000 euros de movimentos e conseguín clientes novos, porque resulta que
son comerciantes tamén, pero por H ou por B ou por W, pois non viñan ao meu taller a reparar o coche, porque cada un repara o coche onde dá a gana, pero automáticamente, cando un se vía con 200 euros ou 200 costabales na súa aplicación, o que pensas, claro, vai a xunta miña, así sin, porque a xente moitas veces non sabe nin que tens un taller, entendes? Resulta que estaba eu ali na asociación, hola, tiña que cambiar estes costabales porque non tiña onde gastalos. Como que non tiña onde gastalos? Pero ti non as ben. Claro que é verdad que ti admites eso. Mirei na aplicación, hombre, podía fazer o coche tal e cual e tal. 250 euros leva cliente novo, é como ese, dos 20, de solo 20 usuarios, conseguín 3 clientes novos. O sea, entendedes o que é iso? De 20 usuarios, 3 clientes novos, con unha facturación de 1000 e pico euros. Bien. Y la factura, el recibo que le das a esa persona, En euros. que es como si hubiera hecho el pago, ¿no? La factura es la factura. En euros. Una cosa es la factura y otra es como la Y cobras. eso es la diferencia, claro. Tú le puedes dar una factura a un paisano y pagarte con una oveja. Así, literalmente. Vale. Tú tienes una factura, mira, esta factura es 150 euros. Voy a dar una oveja. Perfecto. Tú esa factura la declaras exactamente igual. No hay ninguna complicación ni de gestorías, ni hace falta ninguna asesoría, ni hace falta nada. ¿Qué ocurre? Llega el final de mes, sigue habiendo oxidación, porque para mí eso es impepinable, o sea, la oxidación la redujimos a poner la aplicación telefónica, la oxidación es del 0,5%, que es irrelevante, o sea, no significa nada, pero nosotros con ese 0,5% pagamos la aplicación y más el mantenimiento de la aplicación, porque el mantenimiento de esa aplicación tiene un coste importante, porque pensé que tiene que tener unos servidores muy seguros, no sé qué, no sé, hombre, algo seguro tiene que ser, no sé si será tanto como digo paisano, pero bueno, ya lo dirá el tiempo. En teoría tiene que ser, es un sistema tal. Utilizan también tecnología blockchain para asegurar la cosa como es debido y es muy sencillo de utilizar. Entonces, nosotros ese 0,5% da para que se sostenga el sistema y para un comercio para tal es irrelevante. Al comercio le ponemos una limitación. El comercio no puede canjear la totalidad de los costabales. Cada mes puede canjear una vez, cuando quiera, pero no puede canjear la totalidad. Tiene que dejar siempre un 10%, o sea, ya la aplicación no le va a permitir hacerlo. Dejarlo para que el sistema siga funcionando. Si no, si llega al final de mes y todos los comercios quitan la pasta para afuera, te cae el sistema. Entonces, si el comercio tiene que ser un poco solidario también, que no es quitarle dinero, ni es una comisión oculta, ni es nada, porque tú si te pones muy chulo, te dices, pues yo estoy enfadado con esta gente, que den por culo, voy a recuperar el dinero todo, vale. El primer mes es un 10%, el siguiente mes es un 10% y al final ya está, ya te recuperas toda tu pasta y fuera. No sé, na FEDCOP, cando os comerciantes queren devolver, o sea, recuperar os euros, se estableceu un sistema de porcentaxe, es decir, non se retorna todo o diñeiro, porque se entende que se estás participando desa moeda non é só simplemente por acumular. Claro, é que todos os sistemas teñen costes. Aparte se devolve unha porcentaxe que se estableza como normal e logo se mira cada caso, lógicamente, pero en plan, non se devolve o 100%, tens que ter unha parte en moeda social que tens que seguir usando, se conta con eso. Lógicamente. Ben, entonces chega a hora de tal. O ideal, ti, cando funcionas con o social, o ideal é que fagas que esa moneda fluya. Pero nós mismos, o sea, estamos vivindo esas experiencias. Eu tuve aí un mes destes que hai, sabes, que cando chega ao final de mes empezas a dormir malamente. Bueno, vas vendo que as cuentas, que está todo moi justito. É claro, eu tiña 600 ou 700 euros na miña aplicación de costabales, lógicamente, tiña cartos. Entón, xa fixemos dos primeiros canjeos así vía tal. Eu enviei un mensaje a tesorero Costabales, importe, o que quixen cambiar, 550, o que fora, e automáticamente recibiu a tesorera. E a tesorera ten o meu número de cuenta ali e, mediante un ordenador, fai unha transferencia inmediata a miña cuenta, cun coste de 0,30 céntimos de comisión pola transferencia, que non baixamos máis porque pero é cuestión de negociar. E ainda conseguimos, pero bueno, 30 céntimos
non é nada para o comercio. Entón, automáticamente o comercio ten eses cartos xa na conta, na mesma conta onde paga o IVA, onde paga tal. É así. É sencillísimo, a aplicación funciona como un WhatsApp. Unha pregunta, non? E, por exemplo, como consta, por exemplo, no inventario? Digamos, no inventario do teu negocio. No, vamos a ver. Ahora, a ese detalle, claro. Automáticamente tu eches un ingreso no banco, da cantidad que tal, aparece un ingreso no banco. Entonces, como contabilizas eso? Eso contabilizas en caixa como ingreso en efectivo, ingreso no banco, como se ti levaras esa pasta ao banco. Por qué? Porque en realidad ti cobraches esa factura no momento que che pagaron cos costabales. Se ti, eso tamén dá un pouco de juego, porque, bueno, non é que sea moito juego, pero bueno, ti esa factura metéchela en contabilidade normalmente, foi pagada, dá igual no que fora, pero de repente aparece un ingreso. Eso é como, tens que contabilizalo como un ingreso a cuenta, un ingreso que como se ti levaras eses cartos ao banco, a pesar de que ven de fora, me entendes? Por qué? Porque se o consideras como un ingreso, estás duplicando. Se a ti xa contabilizaches unha factura antes, como cojones vai aparecer outro pago aí de tal? Si xa está pago. É así de sencillo. É para chegar a esta sencillez miña neiña que tantas voltas tivemos que dar. Por iso digo que na miña experiencia nós levamos desde o ano 2011 se ahora mesmo tivemos a asesoría dos millores de España, Manuel Casdeiro asesorándonos para poñer en marcha a moneda, para ver como íbamos a facer, etc. Cuestiones de diseño, ao final do diseño temos que facerlo un millor diseñador do mundo porque non había outro. O sea, ao mellor tendo a suerte aquí, cousas tan banales como decir, a ver, que un diseñador gráfico daqui de Gondomar que me diseña moneda. Debía de ver así, non? Los cojones, non apareció ni Dios. Entón, tuvemos que chamarle, poñernos en contacto con un paisano que traballa para a Casa Real e para a Casa de Moneda inglesa, non sei que, un paisano, bueno, un inglés. Explicámoslle, mira, somos os pobres almas cándidas. E o paisano fai traballos para monedas sociales. Cobra, que a pagar outra vez. Pero fíxonos un detalle. Explicámoslle a nosa cousa, dixemos, mira, somos aquí dun sitio aparente do mundo. E demos unhas referencias, non? Entón, claro, metemos unhas referencias ao paisaniño. Mira, aquí hai vos percebes, aquí a carne tamén non se estraga nada. Bueno, o paisaniño puxo colleu tal, acabamos conseguindo un turista para a Costa da Morte. Fíxenos un preciado, pero tal. Entón, claro, agora ainda non acabamos de ter todo máis perfectamente de tal. É se unha asociación, nós pensamos, se unha asociación ou un concello incluso ten que facer isto, empezar de cero para facer o como é debido, miña niña, dicir, lévalle, ten dos millores asesores, o sea, a nosa asesor Yasuyuki Hirota, Miguelito, que é un japonés que está en Valencia, que ten a fama de ser dos maiores especialistas do mundo en cuestión de monedas sociales. É de puta madre. Veo xunto a nós, tivemos unha reunión, tamén veo a conocer Galicia, encantado da vida. Tivemos un día inteiro de traballo con ele, aclaramos moitísimas cousas, pero tivemos que facer o que notamos escritos. Entón, nós, o que fixemos é, montamos a asociación, a parte da asociación de empresarios, montamos unha asociación para gestionar este tema. E claro, o que fixemos tamén nesa asociación é intentar crear, en colaboración ca empresa que nos fixo o choio, unha ferramenta que ti podas montar unha moneda social no teu concello, ou na tua área, ou no teu grupo do que sea, a un coste moito menos da cantidad de pasta que jodemos nós, porque estaban máis caros que María Santísima, e tamén amortizarnos un pouco desa maneira de choio, a un coste cero, e llave en mano, o sea, nós, se aquí queredes poñer o choio empeza a funcionar mañana. Pero, por exemplo, tú falabas antes que a aplicación que estás utilizando ten un custe. Sí. É un custe fixo ou un custe por movimento? O que cobran pola explicación é polo número de habitantes que tes. Por exemplo, Gondomar, o paisano que fai a aplicación dixe,
Gondomar, 14.000, 15.000 habitantes, ten un rango, e pois salche a 280 euros ao mes de mantenimiento. Hostia, Claro, é pasta iso. claro, entonces eu o que tiño que facer, nós o que dixemos en Santa Comba é unha pasta. Santa Comba tamén é menos porque son 9.000 habitantes, pero eu o que teño que facer é conseguir, o sea, conseguir o maior número posible de usuarios que me permitan pagar iso. Se iso repartimos entre varias zonas, Gondomar, un lote de usuarios, Santa Comba, outro número de usuarios, tal, eu que lle fago ao paisano é conseguir maior volumen de usuarios, e lógicamente o paisano, pois, fai un precio e é máis fácil de pagar. Pero mentre non chegas a ese nivel de usuarios, Mentre chegas a ese nivel de usuarios, se dicen a Lorenzo que tiene que esperar e llevar la vida con calma, que está la cosa moi mal. Iso olvídate. Nós estamos, ese traballo que estamos facendo tamén o estamos facendo para ele. Entendes? O sea, nós estamos desarrollando cousas para a propia empresa que nos suministra deso, para cousas desas como, por exemplo, o de poder facer que vos teñades unha moneda perfectamente personalizada, coa vosa imagen, co nombre que vos queirades, pero soportada por noso sistema, digamos. Eso é unha cousa que eles non tiñan. Entón, teñen que desarrollala. E iso ten uns costes. É claro. Pero fano porque depois eso replicarán en outros lados e optimizarán os choios, terán os choios feitos. A miña idea a nosa asociación é iso, promocionar as monedas locales, pero conseguir que esa empresa se adapte, que non son xente cativeiriña, pobre, e que permita iso, que vos cheguedes aquí e que teñades mañán llave en mano sin facer absolutamente nada e gastando 4 calderillas unha moneda social funcionante. E que coste teria iso para nós así de principio? Xa lle dixen aquí a tal, o desarrollo dese pode ser, non sei, 2.500, 3.000 euros. Eu penso que non é un coste desorbitado. Eso, se queredes ter unha moneda local, co vosso nombre, entendes? É dicir, pois vamos a chamarlle, non sei, que idea tendes para o nombre de unha moneda? Toso, por exemplo. Por exemplo, pois temos o Toso, vale, pois é unha... Tendes a aplicación, e vos... Gracias, perdón. Chao. E vos tendes a... Pois, sacado o Toso, moi ben o Toso. E vos tendes a vosa aplicación, co vosso cho e tal. Que ocorre? Que se eu veño de Santa Comba, que a miña aplicación de Costa Vales, como fondo de garantía é común, en realidad é común, gestionarse de diferente maneira e vos gestionaredes aquí na vosa zona, na parte que vos toque tal, pero nós tamén hai unha cousa que é fundamental. Gestionar unha moneda social non hai xente cualificada, entre comillas, para gestionarla. Simplemente porque non hai moneda social. O sea, claro que hai xente cualificada para gestionarla, pero nós, por exemplo, na Asociación Costa Vales temos un número de socios ilimitado a xente que realmente conoce o proxecto, porque mete xente que non sabe nin ten a mentalidade e o que fai é hostia, pois aquí nada, aquí collemos a máquina de facer cartos por exemplo, veña pa diante, ou facemos calquera aduanada. O sea, ten que ver, hai un grupo, digamos, de xente que sabe de que vai este rollo, porque a verdade é esa, non sabes que ahora mesmo metenche nunha moneda social, hai que darche tens que poñerte a formarte e tal. Entonces, esa xente ten a ética, é máis o choio, é a capacidade de decidir, é máis o mando, o sea, iso está estruturado, non é moi democrático, quizás, pero é que a gestión, o sea, nós estamos desde o punto de vista dos empresarios, non? Entonces non podemos, é unha cousa que ten que ser segura. Entón está perfectamente, hai un jefe, hai outro jefe, e pois hai xente que ten dentro para controlar a aplicación, hai empleados e cada un ten a súa labor e daí non pode pasar. Se quere facer unha cousa, ten que consultalo inmediatamente co superior. E se hai que facer un cambio na aplicación ou no modo de actuar ou como sea, ten que levarse á dirección da asociación, a asociación ten que poñerse de acordo e dicir isto faise así ou non se fai así. Non é unha cousa que poda calquera de fora, chega por aí, isto é moi fácil, isto ten calquera. Ao mellor, ainda que sea de boa fe, non sabe de que vai o rollo. Entonces, é unha das cousas que ocorreu en moitas moedas sociales, que a xente por desconocer o cho acaba jodendo o invento, por non saber as responsabilidades e o cho que hai. Entonces, bueno, é iso.
Eu, por exemplo, veño en Santa Comba, teño a ubicación Costa Vales, e agora vou comer a un sitio. Pois eu, automáticamente, a aplicación ao chegar aquí, transmuta, e aparecen os Costa Vales todos, no que fora, cambio, ras, e eu chego aquí, e, pois, gustan tal, e viceversa. E o que queremos fazer é, teño, en Miño, tamén quero facer unha cousa desas, que cada un teña a súa moneda, se quere, pero que esa moneda valga para todos. O rural, porque xa che digo, nós é outras cousas de ética. Eu podo ir con isto a Eroski, a Santa Comba, e fágome de ouro. E flipa, porque eles ahora están ca tarjeta Eroski. Tarjeta Eroski que é un sistema para que ti des o DNI, para saber, para estudiarte as túas compras, para que non sei que, para depois mandarche publicidade, para joderte vivo e saber controlar hasta a última tabla. Bien, pois imagínate con isto, que por riba teñen a trazabilidade dos cartos. Se cunha cousa destas sería repera. Pero claro, eu non podo ir a iso. Eu sou un empresario, pero temos que ter unha... Si a asociación, por exemplo, fixemos unha asociación aparte, que hai unhas normas éticas que, digamos, que non están escritas, que nós o que queremos é... Nós somos empresarios, pero nós queremos seguir vivos. E como entendemos que para seguir vivos temos que promocionar o rural, e facer co rural, porque eu son do rural, e os outros que lle van dando, pero eu vou intentar joder aos outros, porque non dan nada. O sea, chegan ao pueblo, non participan, non te axudan para nada, non pagan nin para o equipo de fútbol, non fan absolutamente nada. Son uns delincuentes. É unha das cousas que tal. Entón é iso, que haxa unha rede de monedas locales, cada un comendo no seu, pero que se nun momento dado ti cambias de sitio, que podas tal. E non habría problema ningún, o sea, non hai ningún desbarajuste, nin hai nada, porque o respaldo desas monedas todas está nun sitio centralizado e controla a salida ali. Mira unha coisa, simplona, pero eu non teño claro. Agora funcionades coa aplicación do móvil e tamén co billetes. Ibas a falar antes dos problemas de... Os billetes se acabaron. A partir do mes de junio é o último sellado. Se tendes algún por aí podedes mirar. 17 de xulio. Porque hai falsificacións e cousas desas. Por falsificación... No, que va. Nadie falsifica un balde de compra. A parte que os sistemas que nós lle pusemos de control do billete son tan simples, pero tan extremadamente exquisitos que son máis seguros que un billete de euro. Porque, por exemplo, ten unha firma física, un sello troquelado, o sea, ten un troquel, e ten un algoritmo para definir de que color é cada un dos sellos. Cando, por eso é engorroso, cando se alguén ou se ocurrira falsificar unha cousa desas, ten que saber, a paisana, a secretaria, mete un número de serie do billete, e sale un algoritmo que di que o primeiro sello ten que ser rojo, o segundo ten que ser verde e o terceiro ten que ser azul. É iso que non sabe. Entón chega a paisana, mira ali, me dá igual, isto é falso. Faríalo ti na casa, pero por qué? Porque non coincido, entre outras cousas. Outro tema, por exemplo, é o papel. Ese papel non existe en España ahora mesmo. Había un medio palé, e a empresa que nos fixo os billetes comprou ese medio palé e imprimiu os billetes neste papel. O sea, non existe, o sea, nadie pode encontrar este papel. E por riba a empresa quebrou. A pregunta era, como eu vou a tenda co meu móvil e que fago coa aplicación? Porque non hai tacora, ben. Estou preparado. Vas a tienda. Despois, tenía 4 kiliños de patacas. Hola, moi buenas, que tenía 4 kilos de patacas. Moi buenas, estas son... Quedan de turistán. Usted que paga en Costa Vales, claro. A validade non pode ser. Aquí aparecen os meus pagos. Esta é a miña carteira. Eu a mí non teño 104 Costa Vales, ou seja, teño pasta. E aquí están os movimentos todos. En azul, o que paguei. Soy yo ahora, a ver, cóbrame. Entonces, vou a contactos.
E aquí aparecen todos os comercios de Santa Comba. Por orden cronológico, e máis por orden según os que vais máis a menudo, os que tens máis arriba, e os que vais menos a menudo van a tal. A parte de outros usuarios que teñen a aplicación. Este, por exemplo, é o Susure, este é o jefe da asociación de tal. Este non vou pagar, este tal. Vou pagar a raspa asesores que é a miña estación. Aquí, selecciono o paisanismo, miro, salvo o histórico do que me paguei o deixei de pagar, é pagar. Aí lle diches a pagar. Sí, pagar. Ora, envío a raspa asesores, cantidade. Vou-lhe pagar, vou-lhe pagar un céntimo, vou-lhe pagar un céntimo porque non vou facer de verdade. Porque en vez de ele, que son un tipo expreso, ainda vou-lhe pagar. Vou-lhe pagar 0,00001 céntimo. Aquí un pelotazo. Depois vou dar un céntimo. Porque me cae A operación vai, Vai, pouco a pouco. pero ten comisión, Non, non, iso nada. A coma. Pero coma, porque se non podes coma, se é como punto, non hai unha das conductas non te permite. 0,01. Mensaje. Non, é punto. Sempre me cambio. 0,01 céntimo. Pois non te permite, poñe unha ordeña. Non se vai casa con eso. Xa es 0,1, porque con 0,01 céntimos dalle un céntimo. 0,01. Mensaje. Ahora aquí no mensaje pode poñer pago de prueba. Porque pode chatear tamén co paisano, totalmente secreto, sin control ningún, é un sistema de chat, exactamente igual que quera. Para regatear. Pago de prueba. Ok, pagar. Desea confirmar este pago. 2 veces deseo confirmar. Arrasa el pago. El señor Raso ya recibió un mensaje, ahora está tuvimos que ao Kiko. Mejor no me pasa este equipo. Vale, entonces va a pegar lo que has recibido en tu móvil, si eres el que tiene que cobrar. Voy a pagar. ¿Tú tienes el teléfono? Hombre, aquí ande bajando todo el teléfono. Y otra pregunta. Mais o teléfono, anda para aquello para. Esa es una de las cosas que... Non hai devolución de Tu voluntad. Si quiero devolverlo, toca Tú si te devolverías que lo veo aquí. Hay aplicaciones de banco, todo eso, que te permite reclamar un cobro, que te permite hacer... No. Nosotros, o país... Teño que ter aplicación, teño que ter aplicación. Creo que non. Tú tienes descargadas, Mas non é de... Están con unha y unidade. veis que así con... Bitcoin. Tamén me teño. Claro, tens que ter Bitcoin. No sabes, yo sí WhatsApp non podes. Bueno, xa me quedou claro. Vale, yo tengo otra duda, ¿cómo emites la moneda? Quiero decir, ¿cómo la pones en circulación? Porque tú, por ejemplo, pusiste esos 300 euros en circulación al principio y después, ¿cómo la sigues poniendo en circulación? Pues, Porque quiero decir, yo como comerciante, una parte de lo que me paguen en Costabales lo puedo gastar después en lo que, digamos que es mi sueldo y yo lo gasto en el pueblo, pero yo luego la parte de mis proveedores la voy a tener que cambiar siempre a euros, porque yo... Digo, yo por ejemplo, empiezo a cobrar en Costabales, ¿no? Entonces yo, hay una parte que puedo gastar en mi sueldo, porque yo me pago en Costabales y gasto los Costabales en el pueblo. Pero cuando yo pago a mis proveedores, concretamente en mi negocio, mis proveedores no son locales porque no los hay en general. Entonces yo tengo que cambiarlos. Entonces todos esos Costabales los quito de la circulación. Claro. ¿Cómo vuelvo a ponerlos en circulación? tienes que volver a comprar Costabales. O tienen que llegar Pero a entonces de alguna manera. O sea, Si está en circulación, se van chegando. Las Claro, usuarios. pero quiero decir, cada vez que Eu se cando cambia... merco na tua tenda xa che vou. Claro, pero tú cómo vuelves a tener Costabales. Una vez gastas los Costabales, Eu como quiero decir, usuaria ¿cuál non es la podo manera? quitar. esos son... Ya, pero tú imagínate, Sempre aquí- teño que estar. tú siempre, pero ¿por qué? ¿Dónde consigues los Las Costabales? asociaciones. ¿Cómo es que tú siempre tienes Costabales? Como usuario. No, Yo tengo que vamos a ver, comprar. Claro, pero los usuarios, ¿por qué tienen Costabales? Porque bien, vamos a ver, compran. Vamos a ver, explico un Cando os Costabales se canjean, irremediablemente tens que destruílos, porque os euros que os soportan Xa non está. xa non están. Eso sería fraude. Claro. Vale, pero entonces, ¿cómo A vuelve a aplicación, haber a aplicación Costabales? pode estar. Os Costabales surgen desde o momento en que ti compras. Tú te tens que comprar Costabales.
Como poden comprar Costabales? Pode a Asociación de Empresarios facer unha promoción. Entón, regalar Costabales en tenda ou facer o que lle gana. Podes ti comprar Costabales. Ti podes facer o proceso ao revés. Solicitar Costabales. En a verificación tal, solicitar Costabales. Que pasa? Ti personalmente tens que ter unha referencia. Faz unha referencia ao número, a cuenta nosa. Nós recibimos no banco a persona que gestiona, recibimos o importe. É que dá para sacar a gestión da tua mãe. Pode ser o 5 Costabales ou pode ser o que seja. Entende? Nese momento créanse eses Costabales. Non, que oye, ¿no? Tengo sí, Claro, sí, pero yo lo que no entiendo es cómo tiene la gente Costabales para gastar. Yo entiendo cómo los consigo yo, pero la gente cómo tiene Costabales para gastar. Yo no lo sabía, si yo no tengo un negocio, ¿por qué voy a querer comprar Costabales si con los euros hago lo mismo? La moneda social tiene que llegar. Estamos asumiendo que la gente va a estar comprometidísima. Claro, perdón, puedo dar foi o que dixo, que temos que máis ou menos funcionar un sistema... A moneda social, la gente, por supuesto, que non vai estar comprometida, pero aí entran, vos que tendes ventajas monstruosas, que no outro lado non hai. Vos tendes un concello que está implicado neste tema. Pero o concello, por ejemplo, te va a pagar a los jardineros en Costabales, les cortan el cuello. Puedo decir unha cousa, El me concello puede permitís? pagarle un el concello puede poner... jardinero el que no paga Costabales. Si quieres tú, jardinero, pero El si tu concello jardinero no puede quieres, no lo puede obligar. pagarle un tanto por ciento de la nómina en especies. Los Costabales son especies. Eso es legal. Es legal. Yo es que tengo Y por muchas dudas supuesto, con los temas legales. no es necesario que le pague el 30% de la nómina, es necesario que le pague un 1% de la nómina, porque el sistema de los Costabales no funciona por aplastamiento. O sea, si solamente cada persona de Gondomar mueve entre 30 y 40 euros al mes, 30 y 40 euros al mes, no te estoy diciendo ninguna monstruosidad. El boom económico en Gondomar es monstruoso, es de proporciones industriales. Porque ahora multiplicas 30 o 40 por el número de usuarios y lo vuelves a multiplicar por la rotación de esa moneda en la zona y te sale un número con una pila de ceros espectaculares. Eso de que vamos a usar todos y voy a tener 100.000 euros, ojalá tú vas a tener 100, 200, 300, como tengo yo en mi aplicación, 500 euros, punto. Pero, ¿cuál es el problema? Que pegados a esos Costabales vienen los euros. Porque la gente no es solamente que pague íntegramente. Hola, muy buena, quería cambiar de aceite a coche. ¿Cuánto es? Son 100 euros. O sea, pues tiene que evitar 5 euros. Si evita Costabales, no, ¿cuánto voy? ¿Cuánto es? 75 euros, 25 Costabales. Hai unha cousa tamén, hai varias cousas máis, non? É dicir, dentro do punto de vista do empresario que ten un comercio, lógicamente esa é unha dúbida interesante, non? E xa deu algunhas solucións. Outras solucións é cando se combinan non só unha moeda local, sino unha moeda social. Porque pode ser unha moeda local, pero pode ser parte dunha economía social. Unha economía social pode vir dende a propia comunidade de comerciantes, o mercado ecolóxico, onde se pode estar empregando o que no mercado convencional pode ser que se ti non tes unha empresa non podes estar traballando ou non tes a acreditación adecuada ou os ingresos para comezar a facer unha actividade tal, estar dado de alta, pagar autónomos, con a moeda social se pode chegar a facer porque xa non estás obrigado a estar no mesmo sistema realmente e hai xente que pode que agora mesmo este no paro que podería estar empezando a aplicar o seu coñecemento de labor e poder esa xente pode estar claro, esa xente igual aí xa ten unha vantaxe, eso está activando o mercado, está activando máis participantes no mercado, está mobilizando tamén a economía. Ao mesmo tempo o concello pode estar saindo do asistencialismo coas persoas que están en risco de exclusión, en vez de estarlle dando a compra no Eroski, pode estar collendo e dar esos Costabales para que movan no mercado local. Entón, quero dicir, hai moitos sitios de meter moeda que se xere moeda dende a propia comunidade porque iso é moi importante, non temos que pensar só en termos de mercado, senón en termos de mercado social. E a componente social, ao mesmo tempo, favorece o mercado. E o mercado ten que favorecer a sociedade. E como esa cosa ten que ir imbricada, porque senón é sustituir unha moeda pola outra. E non fai sentido, sabes? Iso é importante telo sempre aí, sabes? Esta é a nosa empresa que non fai a nosa sola, podía ser como dice calquera. O seu principal cliente ahora mismo son os concellos, e cobra allí, o que non están os inscritos. Esta empresa é andaluza. En Andalucía o problema é
moito máis do que aquí. Claro. O señor Rajoy xa todo o día na televisión diciendo que a recuperación é innegable, pero vas a decir a xente que ten un 35% de paro, que iso é casi un colapso de un pueblo, iso é unha cousa que é moi difícil de imaginar, iso ten que ser alucinante. Entonces, a calidade ben entendida empeza por un mismo. Que fan os concellos? Collen unha aplicación exactamente igual que isto. O que fan é ao Departamento de Asistencia Social asignan unha pasta para cada persona que recibe unha axuda. E chegan a un convenio, non utilizan a moneda social así como penso de nós, sino que limitada, non? A maioría deles. Cando vexen que o que ten que facer é abrirse e meter máis comercios, que sean mellor que farán. Collen un grupo de comercios locales, generalmente, e chegan a un acordo con eles. Pois unha droguería, un supermercado, 6 ou 7 establecimientos. Entón, pagan desas persoas nesa moneda, porque iso sí, calquer indigente do mundo pode non ter para comer, pero ten teléfono móvil. Iso é increíble. Iso é alucinante, porque é un medio de relacionarse ca xente. Ti non falas con un indigente. Iso non é así. Ves un paisano con mala pinta e non te relacionas con ele. Pero ese indigente ten o seu Facebook e fala con quen de saldo dos juegos, e pode ter como un indigente ese que morreu aí fai pouco, que tiña máis amigos que María Santísima, non conocía ninguén. Sí, alcalde. Pois é así, o mundo é así. Entón, o concello que fai é con esa pasta e págale a esa xente nesa moneda. Esa moneda non vale para ir a Eroski, non vale para ter que ir a esos comercios. Entón, o paixinho chega ali, a estigmatación, o sea, o estigma, elimínase. Porque chegas un paixaninho, con chándalo, o que sea, e non paga con pasta, non paga con un papel, olha, mira, eu son pobre de pedir e tenho que dar isto, non. Saca o seu teléfono móvil, como en calquer, e non é máis chulito que os outros, olha, cóbrame aquí, paga. É o comercio que chega, co mesmo sistema, chega ao final do mês, o canto teñen acordado, envía a pasta ao colega, e o concello abonelle esa pasta. Que se evita así? Por exemplo, a violencia. Se ti lle das unha axuda de 150 euros a unha señora que ten un marido que é un pouco drogadicto e que lle gusta meter unhas copas, chega un día non ten cartos, non é posible que lle meta unhas sortes a muller e lle poucos cartos. Desa maneira, olvídate. Non vai comprar a droga co aplicación que non lle van a ter. Eso sí. Non. Enseguida se acuerda. Que a nosa aplicación pode ser. Entón, é outra maneira máis de unha calidad ben entendida. Se eses concellos, por exemplo, se por encima se abriran ao resto dos comercios e tal, vamos, é que sería cojonudo. Nós, na Asociación de Empresarios, fixemos unha cena solidaria para non sei que coño era, para Cáritas, recaudamos 800 euros, e cando chega o momento de ingresar, nos mandan un número de cuenta de Caixa de Madrid. Eu, pero que coño é isto? Aí, Cáritas é unha entidade así. Dice, esta pasta é para xente de Santa Comba, non. Tu ingresas e pois já reparten ellos. Non tiene nada en contra de Cáritas, Bueno, podemos unha recaudación local, non? Na seguinte, fixemos a seguinte cena para material escolar. Fixemos a cena, ben 500 Costa Vales ao concello. Chegamos ali, home, es que el interventor dice que non pode, se non pode contabilizar, que non contabilice, facer bolsar dos huevos. Non hai un puto euro, olvídate. Unha maravilla. Las tres librerías de Santa Comba se dieron de alta en el sistema, que había dos que estaban reticentes. Tan pronto como se enteraron que había 500 euros de material para vender, las tres, al momento, ya entendían todo. Hostia, este es un sistema cojonudo. Yo gané 2 clientes. O sea, mira que como la calidad bien entendida, o sea, gastas 500 euros, generas 500 euros y antes los 500 euros iban para pagar. No, hacemos negocio con la calidad, perdona. No. Es distinto. Eso es una de negocio. No, eso dice el otro. Nosotros hacemos lo que quieran. Nosotros decimos calidad para nosotros mismos. Por un lado le conseguimos el material escolar para los chavales. Yo conseguí un cliente o dos más y dos empresas nuevas, 2 comercios más se sumaron a la fiesta. Y ahora admiten Costa Vales y mi cativa cuando va a comprar la revista de no sé qué leches y tal, le paga allí al chollo. Entonces lo que hacemos es, estamos todos en Santa Comba bien. Más o menos. Unha pregunta, non? Digo, porque a veces ao que surxe moito o que dice Berta, non?
eu a tenda aberta e digo, quero isto, coño miña tarxeta do banco, ¿cuántos son? 20 euros. Entón, claro, o que dice ela é dicir, que beneficio teño eu? Porque claro, que beneficio teño eu de, en vez de pagar de aberta con euros, pagar en Costa Vales. Porque a xente busca moitas veces o beneficio directo. É dicir, espera que onde quero ir é o seguinte, é dicir, o beneficio directo, non? Se eu, por exemplo, pagando xa ti, se me paso a cobrar 20 euros e o paganche en Costa Vales me cobra 19, daí teño un beneficio directo. Pero se o comercio non quer facer esa promoción, non ten por qué facer esa promoción. No, yo no me pongo a eso. A mí me preocupaba más la parte en la que parece que trabajar con comercios como el mío, que sus proveedores están fuera del pueblo, no va a compensar nunca, porque yo quemo los costabales. Tú me pagas en costabales y yo siempre los tengo que transformar en euros, salvo lo que yo pueda gastar localmente. O tema está que eu como un particular que en vez de ir a toda tenda a comprar en euros, que previamente fago un troco e leve costabales. Por exemplo. Eu digo que o que se produce aí, a mellor, digo, non sei se podía decir, a gente sempre dice, joder, e que beneficio teño eu de eso? O comercio dice, que beneficio teño eu? O outro sempre, todo o mundo estamos vendo que beneficio teño eu de isto. O mellor o que si hai que decir é que o beneficio que se produce non é un beneficio directo, sino que é un beneficio indirecto, O beneficio directo. O beneficio directo, eu creo que non é directo, sino que é indirecto. Sabes por que é directo? Porque normalmente os costabales chegan ao usuario final de maneira gratis. Pero tamén se produce, hai un beneficio indirecto que nos beneficiamos todos un pouco, que decir que por encima. Eso é maior. Pero que ese, por exemplo, é un beneficio que a xente, como non mira o directo, ao mellor enseñándolle que hai un beneficio directo. A xente comprometida, que a xente que eu teño ali no noso 20 comercio, pois faz unha tes unha muestra máis ou menos de como estaba. Nós hai comercios que apostan por todas por isto, e cada persona que ven a comprar en Costa Vales fai máis descuento. É anuncio. Eso é unha juventud, sí. Por qué? Porque creen no proxecto. E vai sí, pero yo te digo, no porque acaparan todos os costabales na volta. Porque es eso, tú imagínate que yo hago 1.000 euros en costabales y necesito los 1.000 euros para pagar proveedores. Son 1.000 euros, son 1.000 costabales que desaparecen del sistema. Eso es a lo que yo me refería. ¿Cómo vuelven luego esos costabales al sistema? ¿De qué forma te fixeches con eles? Yo no voy a generar, no tengo comercio. ¿Cómo te fixeches con eles? No, yo tengo comercio, entonces yo acepto costabales y a mí me pagan 1.000 euros en costabales, pero mis proveedores en general no son de aquí, entonces yo tengo que cambiar esos 1.000 costabales en 1.000 euros. Luego yo he quemado 1.000 costabales, he sacado 1.000 costabales de la circulación. No, realmente no tienes por qué quemarlos, los 1.000. Esos costabales antes de salir de la circulación. Bueno, a veces hay que claro, quemar los 1.000. el tema es que claro. Está el tema del beneficio a veces sí, chungo últimamente. Claro, a veces sí, y habrá una parte... Yo te digo, claro. yo sí que estoy dispuesta, de hecho yo consumo en Gondomar, o sea, yo sí procuro consumir local. Yo, desde que me vine a vivir a Gondomar, creo que no he vuelto a comprar nada en Vigo, de verdad que no. Puedo a lo mejor alguna vez comprar algo por Pero para eso se precisan estrategias específicas también. No mucho, no, yo cambio mis hábitos de... A ver, yo lo digo siempre, yo entiendo que cuando estás, no es lo mismo una gran ciudad, por ejemplo, mira, yo te digo, para mí lo típico, yo tengo gastos y yo me sale al 50% comprarle el pienso Azul Plus, al 50% de lo que yo gasto. Pero yo, en este pueblo solo hay 2 veterinarios. Cuando mis gatos se pongan enfermos, yo necesito que haya un veterinario, yo eso lo entiendo. Y el veterinario come todos los meses, no cuando mi gato se ponga enfermo. Luego yo he dejado de comprar el pienso en Zooplus. Yo cuando vivía en Vigo, sí, porque en Vigo hay 1.000 veterinarios. En Gondomar solo hay 2 y tienen que comer todos los meses. Yo sí cambio mis hábitos de consumo. Pero yo sí entiendo la necesidad de gastar local, pero insisto, o sea, yo desgraciadamente, en mi herbolario, fabricantes de fitoterapéuticos aquí no hay. Yo sí le compro los jabones a Conchita, sí le compro los salones, sí le compro, pero no puedo comprarlo todo. Lo importante no es que te sientas culpable de gastar los costabales, de cambiar los costabales. Lo importante es el trabajo que hicieron esos costabales antes de llegar a ti. Claro, pero mi duda era y luego cómo vuelven. Silvia quiere preguntar algo. Sí, bueno, había unha palabra que hai moito tempo de decir. No, ya... Xa foi? Vale. E sí, eu quería... Porque eu sinto a mesma indignación que sentes ti, ás veces, non? Cando... Pero... Eu entendo que cando ten que participar un amplo sector da sociedade nunha creación desa outra economía, abrir a participación a todos os sectores nos ten que levar a un momento de consciencia e transición. Porque eu, por exemplo, sempre me posiciono nun traballo dunhas utopías e un activismo e unha vontade de chegar moitísimo máis lonxe, máis apresa,
do que a sociedade é capaz. E ti, por exemplo, te posicionas así pois nun punto intermedio, no que sí que te interesa o social, pero non é o único que te interesa na moeda social, da moeda local, e hai outras persoas que non lles interesa o social, simplemente mira unha oportunidade de viabilizar mellor o negocio. Eses tres círculos poden ir xuntas, sempre que se avance, sempre que non vaya para atrás, sempre que non menoscabe. Eso que ti estás plantexando non fai un dano á moeda social, vai circular un certo tempo, no grado X, no teu momento de transición ata un momento mellor de economía, máis social ou máis consciente, ou máis ecolóxica ou de outro sitio, pero ti non estás socavando no novo sistema que estamos creando. Durante un tempo a túa aportación é que vas facer circular uns. Xa está, esa é a túa aportación no sistema. Hai outra xente que investiremos, porque eu, co meu rol activista, comprarei moeda social, a regalarei, farei rúa, farei manifestación. Esos son grados de diferente actividade, pero non ten que conflictar nas participacións. Temos que ser conscientes do momento de transición, nos que unhas persoas temos os objetivos máis radicais, outros menos, outros tal, máis consciencia, máis coñecemento, máis praxe, e non ten que conflictar, ten que ir todo xunto. Eu sempre digo que os costavalos son unha moneda social non máis que unha ferramenta. E pois a ferramenta ábrense, por exemplo, o pago a distancia. Ahora mesmo ti podes facer un servicio, ahora mesmo, como me dicía un paisano, cando empezamos co tema fomos a un bar, e estábamos explicando, o paisano era socio tamén, xuntouse ali e tal, e estaba na barra, entendi. E cando acabamos de falar, dira, hostia, a canto costeiro? Isto vai ser, queremos que vai ser gratis. E a ser cojonudo. Aló, estou hasta as narices, e que me chamen, hola, fulanito, prepárame 2 hamburguesas, non sei que paso a recollelas. Vale. Prepara as hamburguesas e ao día seguinte van de tapa, ou no mesmo sol, non veñen a recollelas. E eu con eso, sí, eu preparo as hamburguesas. Cando recibo o tilín, pasan a cocina, se non hai tapa. Entón, ábrese outro tapa. Depois, como poñer, vamos a ver, vos tendes, agora, cada un ten que empezar a escabechar a chave. Festa solo en Costavalos. Festa na moneda está, presentación. Gran fiesta non sei que, todos os comercios de Gondomar e máis na zona non sei que, será unha fiesta non sei cuánto, solamente se admitirán Costavalos, porque canjear en la puerta del tal con un ordenador, por ejemplo, ala, xa están emitidos Costavalos. Queres estar aquí? Sí, pues. Haberemos activistas que só emitiremos, só comprar, só admitiremos moeda social. ¿Cuánto se puede hacer un concello? 5% das nóminas se paga en Costavalos, porque tenéis que colaborar capullos con la economía local, nada de ir a rascar os huevos a comprar a Vigo, un 5% nada máis, un 5%. Claro, eso ao final son políticas. As políticas poden ser do Concello, ademais poden ser, habendo unha asociación ou unha colectividade que xestiona isto, tamén entra nun proceso de pensamento político de desenvolver unhas políticas sociais a propia xente. Que esa propia dúbida túa vai ter unha resposta igual por parte do Concello, porque se vai pedir que vaya aí, e os comerciantes igual vos vades estar dicindo, se facemos esta estrategia, que non pode non deixar de ser unha política social, estamos conseguindo que mellore a calidade de vida, que haxe máis xente comprando, que non e ao final é tomar decisións políticas. O sea, a ferramenta, como decía él, é as decisións. A xente que está un pouco dentro e fora do sistema, que ao mellor fai a competencia ao teu comercio. Pode ser, O sea, no tema de, non sei, algo de producción, alguén pode sentir algún comercio que lle vai mal, pode sentir que a xente esta alternativa, pois que está jodendo un pouco comercio. Desde o momento en que os dous utilizamos unha cousa que en teoría para beneficiarnos os dous, pois, mira, se cada vamos levarnos un pouco ben, incluso empezas a generar xeitos máis unión entre a xente, porque a xente agora mesmo está apigolada, a xente, o sistema que quere é que cada un ande a seu rollo, a súa bola, yo me lo quiso, yo me lo como, yo non quero ser nada a mi vecino, mira, se aparecía un muerto tirado na carretera, que por culo, non conozco de nada. Eso era o que pasa. Entón, aí pode, unha cousa tan tonta como unha moneda, empezas a facer
a reforzar os vínculos da xente, a conocerse, a falar. Hola, fulano. O Río da Festa, iso é unha idea que me dá para Santa Comba. Non, Santa Comba somos de festas tamén, estamos nunca, as novas promociones están. O das festas, iso é unha idea común. Iso me levo apuntado para... Por acá teníamos que dar como é debido ao sol, vamos de fazer unha preguntilla do comercio que tedes ali en Santa Comba, que tanto por ciento de xente está cos costabales? Agora pouco, xa te digo, ahora estamos un 20 que paramos, o sea, temos que estar totalmente quietos. En teoría ni siquiera existe aplicación. Te refires coa aplicación, pero ti falas en xeral coa moeda. En xeral, o problema é que, o sea, oficialmente coa moneda, hai 20 ou 25 comercios, máis, pero aí paramos. Usuarios, sabe Dios, porque o problema da moneda, cando é analógica, non sabes nada. O bo que ten a digital é que sabes da vida, o sea, ten unha trazabilidade exata. Eu sei exactamente toda a tua vida. Eso é unha cosa que me preocupa. A barra americana se mete no sistema, pois... Claro, ese tema da trazabilidade, da privacidade e todo eso, como levades? Porque... Eso, hai uns límites, nadie ten acceso a ese está bloqueado. O sea, ese é o comité de ética. Eso hai o comité de ética, que solamente o administrador jefísimo de todos ten capacidade para iso. Eso xa casi sería... Se le aplica la ley de protección de datos en cualquier caso. Claro, non deja de ser unha aplicación, está legal, Claro, por eso digo, se le aplicará la ley de protección de datos. Eso partese de... Sí, no, era outra dúbida, por non cambiar de tema, sí. No, quero dicir que iso parte da base de que todo o que se move, absolutamente todo, non hai absolutamente privacidade ninguna, baixo ningún concepto, ninguna aplicación. Iso é... Bueno, nas criptomoedas como Bitcoin non hai trazabilidade, o sea, hai trazabilidade das transferencias, pero non se sabe a quen pertence esa conta, porque non hai datos, porque é un sistema peer-to-peer que non hai registro. Sí, pero o blockchain se utiliza como respaldo, pero non é no momento de trazabilidade. Nós temos os datos oficiales son dos comercios. É que ahora cada un pode darse de alta, agora se vai o teléfono móvil. Agora a nivel europeo se vai acabar vindo unha lei sobre control de criptomoedas, porque hai pouco Facenda pediu datos ás empresas españolas que anunciaban en internet que aceptaban Bitcoin para comprar. Ese é un intento de decir, a ver, canto estás xerando ti nesta moeda, porque ao final está sendo unha moeda, non? Entón por aí hai unha liña de tal, por eso todo o tema da privacidade, de que o usuario ou usuaria non teña realmente porque tal, bueno, pode ser unha... Eso hai que decidilo ou non, non? Eso vai depender da vontade do mercado local que haxa. O usuario, desde o momento que xa de alta, acepta un sol, é o normal de... É o que me preocupa en canto á legalidade, porque é dicir, para nós, por exemplo, para min, é unha cuestión de que o propio sistema laboral mercantil do Estado español, a nivel europeo en xeral, a nivel mundial, te obliga a pasar por un modelo polo cual se non estás pagando non podes traballar, se non sei que, non sei cuánto. É dicir, para min é interesante a capacidade de ser soberanos nesas cousas tamén, non? Hai unha parte de mudanza onde ao mesmo tempo que se crea unha comunidade tamén aquí que é autoconsciente, que empeza a manexar a súa propia economía, hai a capacidade de certa soberanía nese sentido, non? Probablemente moitos produtores ecolóxicos que están jodidos co coraega ou con non sei que están tendo vontade de ser soberanos na súa capacidade de establecer o seu propio selo e sair da legalidade injusta que obliga a legalidade do Estado, non? E a nivel laboral pode estar acontecendo o mesmo. A mí me preocupa ese tema que non se dixe de lado nunca neste tema da economía social, porque se non tes cartos non podes traballar. Eso é unha cosa a evitar, lóxicamente, que ten que levar outros modelos de control, que haxa ética, que non haxa competitividade injusta, que non... Vale, pero sacar a xente da pobreza e do risco de exclusión social é moi importante, non? Nese sentido. Ou simplemente darle a liberdade, non? Entón, canto ese control, ese registro, esa fiscalización tal, se está metendo nun sistema como de costabales como unha cousa impepinable para poder estar participando deso. A verdade, non hai un control. Hai unha cousa que está clara. A aplicación dos costabales é unha aplicación privada,
O sea, cada un participa se quere e cede os datos que quere. O único dato que realmente pode ou non ser real é o teléfono. Depois o único que pode ali ti pode ser o teu nome, que pode ser o teu nome, pode ser Pepito Leches ou pode ser o que queiras. O teléfono pode ser de prepago, pode ser do que che dé a gana. Vale. Bien, una vez llegados a ese punto. Número de cuenta. No, o número de cuenta solamente os La comercios. jefa, Os comercios, si solamente os comercios, porque o resto a xente non canjea. O sea, a xente pode canjear, o usuario final non pode canjear os tabales, ten que gastarlos. Ese é outro pequeno detalle que nos quedou sin comentar. O usuario, como usuario, Non xa comentaxe, sí. efectivamente non pode canjear. Pero ti podes pagar costos vales a outros usuarios. Podes pagar con queiras, podes... E podes usar de intercambio, pero só o comercio pode voltar a euros, basicamente. Puedo Claro. tener un número de cuenta y que nada. bueno, esa cosa tú, sí, por su comodidad. Pero eso es el mismo registro de protección de datos. Los mismos datos que puede tener cada italiano. Solo a las que Unha das ventajas grandes que ten isto é que é unha aplicación privada. Entonces, o que falamos moitas veces de problemas que houve en comunidades sociales que salieron de iniciativas particulares, compraron unha aplicación, un programa, desarrollaron un programa de libre non sei que, e puxeron a funcionar un servidor. Só expliquei o que pode pasar. A ti ven ora a Hacienda, ou ven che alguén, un simpático que che cae ben, e mete unha denuncia, ou que sea. Que che están emitindo monedas, estes son delincuentes, estes fan, tal. Van a asunto ao juez de turno. O juez de turno, ou a policía, ou quen sea, di, pois, pode ser, pero por as dudas vamos a procesar esta xente. Automáticamente van a onde ten o servidor, requisan, meten o microcinto e traen para aquí, para o almacén. Teu proxecto se jodió. Se acabou. Dentro de 4 anos, diráche o juez, joder, pois tiña razón, isto é unha cousa normal e corriente, pero basicamente e agora, que facemos? É problema vos. Esa aplicación ao ser dunha empresa, porque pois está, xa non hai servidores físicos, están todo o mundo adiante, pois é outra cousa. Se un juez quer mirar algo, tiene que venir con unha orden judicial. Sí, pero pode vir igual, Pode vir igual, pero pode vir igual, e eu teño que respetalo, pero pode vir por un caso concreto. Pode vir por un problema, ou pode vir a mirar o que queira, pero non me vai a coller os atriles todos e levarnos a secuestrarnos lá de 4 anos e mandarnos un proxecto a tomar por saco. Cuestión que xa está medianamente clara que é legal, pero pode darse cada mañana entre o, non sei, Fuerza Nueva no cholo, non sei. Sí. Xa está Fuerza Nueva. Entonces, Xa estás, está un espírito. claro, o que vos tendes, joder, é o máximo. Pero non, ese sería un paso siguiente. O sea, eu que entendo que unha moneda local, o tema da oxidación, o tema de que a xente se identificada con ela, o tema dos comercios, ti cobras en Filecoin e non podes presentar esa factura. Porque é unha moneda, pero consideras que é unha moneda estranxeira. No, pero é igual, o sea, realmente, o sea, ti podes presentar a factura pola venta, xa, pero che pagaron ovellas, sabes? claro, pero Igual. pero é distinto, porque é unha moneda, Ok. É o Filecoin é como o Bitcoin, é unha moneda, non é móvil. Non, realmente non é unha moeda. Na práctica é un intercambio digital de información. Legalmente ainda non é. Correcto. Non está establecido como unha moeda. Sí. E as criptomonedas están registradas como monedas. No, para fiscalización non. Fluctúan, especulas con elas, Non. non no caso do Filecoin, que é unha cousa que me gusta, pero o Bitcoin está outro día $2.000. Pero Bitcoin é outro Pero eso non é o que estamos falando. Non estamos falando de Bitcoin, estamos falando de outra Pero cosa. iso, non, xa que outro día explicar, ese tema parece un planteamiento cojonudo. Ao final, o sistema sería igual, só que hai diferencias. Unha diferencia é que un pasa por un servidor e outros non. Incluso un complemento a unha moneda social. Xa pode ser unha reserva de valor. A un nivel superior, a outro nivel. O sea, cando a xente chegue a andar con unha moneda social, a controlar, non sei que, é cando dará o seguinte paso, porque un comercio é moi complicado explicar que detrás de tal non hai uns euros que a final de mes é que entende o que se quer decir. Porque el Filecoin non se pode cambiar igual. Sí, Os tamén. produtores, sí. De feito, funciona do mesmo xeito a maior parte de cousas, só que non ten oxidación. E non é só local. Non é só local. É local. É coas mesmas éticas locais.
Eso que quere facer el de unha en Miño, outra en tal, outra que... Faircoin xa ten planteado, O Faircoin está funcionando en sitios onde o sistema está prácticamente colapsado. É posible, Por qué? Porque é unha alternativa. Estás en Grecia, vas ao cajero, en el cajero non echa nada. É o da Cooperativa Íntegra Catalana. É unha maneira de... Non é de... Pero usou sempre. nós non estamos nesa fase. No. Pero está baseada. No caso do Faircoin, entendo que, por exemplo, no caso de Berta, que ten poder, por exemplo, en Cataluña, é moi fácil que se admitan Faircoin para comprar. Sí, porque ali tamén se está a desenvolver esta... Por exemplo, Ao final é unha red internacional que traballa con outros locais. O Faircoin ten unha expansión... Más internacional, no más nacional, más Sí, internacional. É global, Es global. pero é local. Sí, te entiendo. Claro, é global con éticas locais. Ten as dúas propiedades, local e Claro, planetario. vas a donde vayas, onde se está activando con esas éticas locais. Tens un proveedor algo, cambia os costos por un sistema ou pagar ao proveedor ese, o que pasa aquí, Sí que ten... para mí, unha das cousas fundamentales é o tema da oxidación. O sea, a oxidación é o da localidade que a xente identifique esa porque é unha das cousas... Claro. Eso pode... Aí pode haber certa discusión, non? Por exemplo, para min, aquí comezamos a entrar no punto interesante. Eu creo que cos dous sistemas se pode chegar a facer o mesmo. Un pasa por que hai oxidación e outro pasa porque hai responsabilidade. Ao haber oxidación estás combinando a consumir. Por exemplo, para min, por iso tamén traballo na Faircop, o consumo sí que é importante, pero non é combinar a consumir, porque tamén é que clase de consumo promovemos, non? Consumo responsable a veces implica consumo responsable e non consumir por consumir. Entón, se te vai estar oxidando a moeda, canto estás simplemente obligando a consumir. Eso é beneficioso para os comercios, pero canto é beneficioso para as persoas. Entón, para mí esta cosa hai que poñelas encima da mesa, non? Eu entendo que telas en conta, non? Tamén. Desde o momento en que consumes local. Pero local, consumo local non significa que teña que consumir porque senón se me estropea a moeda. É dicir, non teño mazás, teño moedas. Entón, canto, se me oxida a moeda, teño que comela toda e tes un empacho de mazás e non querías. Eu entendo que nadie lle vai dar por consumir compulsivamente. O sea, para min o feito de ten que haber un equilibrio aí, simplemente. Sí. De ese consumo local, se che dá, se compensar esa promoción, digamos, do que se podía decir, non, é que a oxidación posible a xente que gasta unha borrada, vale? Gastará máis incluso, pero se gasta local, sí. Se consumes local, todos os consumos que contaminación, deslocalización, esclavitud... Aí estamos aí, totalmente de acordo. Consumo de energía, etcétera, é por riba generar riqueza aquí. Pero compensa ben As multas as pagamos con... Só por rematar, había outro detalle tamén que é importante. Pagar as multas en... As multas outro detalle non lle facemos caso, eso les hacemos. Outro detalle importante é que no caso que para min é importante, non simplemente quero confrontar, sino que contrastar, porque é interesante. Cosas que se producen, como ti explicas, vos pagades tanto a unha empresa que deseña, que leva o control da aplicación, todo ese tema, e no caso do Faircoin se está desenvolvendo por parte da comunidade. Entón, un sistema de apoio diferente. Canto a empresa que deseña isto e cobra por aplicala a ayuntamientos, a comunidades ou tal, está reinvertindo nesas comunidades, o canto ese diñeiro se está indo simplemente para outro tipo de vida de outro tal. Esa empresa o que está facendo, vamos, eu polo que non tengo que investigar a ver realmente. Eu estou investigando un pouco... É o contraste entre pagar porque che fagan a cousa ou que a comunidade desenvolva. Eu estou mirando sin... Tamén, eu gusto-me de pouco, eu trabalho no mismo, non? Entón, o cambio que falei con o coreano, pois agora non funciona nada. Estou mirando máis ou menos que esa é unha empresa... Eu pensei que era unha empresa que unha filial dunha superempresa que se dedica a... Pensei que era unha filial dunha empresa que se dedica a dar servicios para bancos, porque forma parte desa empresa. Depois que me mirando a historia desa empresa surge Lorenzo Fuentesado, se miras en internet. O Peixanos non é do sector das unidades sociais, porque
dá a impresión de que a mañana fixo moitos cargos con un negocio normal, e creo que lle vai moi ben, porque sí. Entón ten inquietudes, o sea, que xa non é... O sea, si, hai pouco xa estaba en Palestina, nun proxecto non sei que, o sea, non sei xa que está implicado con... Estou mirando, fundou esta empresa, pero non creo que estén facendo moitos cargos, porque están... A súa idea, supongo que é tal como se portan con nós máis que o DEC, que sin, o sea, nós podemos buscar os cargos e tal, pero todo temos todas as facilidades do mundo, sempre quando colaboremos con eles e resolvemos cousas e tal. Entonces, eu non sei a que punto non controlo do mundo de desarrollos deslocalizados, xente que está colaborando todo, non sei que. Bueno, é unha maneira de facelo como outras 6 ou 7 persoas que están traballando e desarrollando unha ferramenta. Claro. E van a ganarse o seu sueldo e... Son riscos nada máis, non? Pode ser, se unha empresa, a empresa pode desaparecer e quedaches coa tecnoloxía aí colgada. Pode ocurrir, pero iso temos o coberto, así, temos un pactado. Quero dicir, canto vos está descendo... Nós cando fixemos un contrato que esa xente, imagínate que hai calquer problema, como dixen eu fui moi claro con ele. Hai dos por aquí, somos 2 entes, e vos podedes ser moi solventes e nós podemos ser moi solventes. Pode ser que nós non paguemos, pode ser que a asociación de empresarios Santa Comba tenha que meter a asociación de empresarios que quiebre. Entón, hai un problema. Pode, porque cando te metes nun berenjenal deste, tens que ter hasta... Ser solvente, claro. Claro, é un riesgo. É como os negocios saben hacer. É dicir, o problema é que vos tamén podedes quebrar, petar. Pode darse, nadie sabe o mundo como é. Entón, temos un pacto de que a aplicación, no momento en que eles teñan un problema económico ou nós teñamos calquer problema, se nós vamos a ter un problema, o noso que fazer é avisar aquí. Hombre, non sei que acá que xa un bloom, non? É transformar, deixar a aplicación e volver a canjear esa xente, canjear os cartos. Porque non é de código aberto a aplicación. Propietaria, é dicir, eles teñen os dereitos desa aplicación, ti non poderías reproducila con programador. Eso por nosa parte. Por a súa parte, se eles teñen un problema económico, teñen que cerrar, a aplicación é non de asociación, é mía, personalmente, que foi un que asumiu unha gran parte do que a asociación non había pasto. Hai que tener pasto, pon pasto, se é. Tela registrada a ti? No, no caso de que haxa un problema, eu son unha cuestión de contratos. Bueno, un documento privado que é cuestións técnicas igual demasiado. Bueno, se supoño que ter a aplicación significará que eu depois poderei facer con ela o que queira. Eu teño os medios para desarrollala, que teño... Ou faría con ela o que de a gana. Falo con xente que... Ou a vendes, ou contar contigo, ou con quen sea, entendes? Ou se che cruza o cable o que for. Bueno. A mí ese tipo de dependencias me da bastante... Eso supoño que é mellor que me ocurra. ¿Qué falar aí moito? Sí, solo... no, bueno, eran otras cosas en ese momento. Yo simplemente, porque se está centrando mucho el debate, que es lógico porque son las dos experiencias que se trajeron aquí, y además es de la perspectiva de comerciantes y tal, pero simplemente dejar claro, por si se pierde de vista, que son dos opciones circunscritas, en ese caso a un contexto concreto, que es el de Santa Comba, desarrollado por tal, y el otro de la moneda, criptomoneda y tal, pero que son herramientas adaptadas a unos planteamientos y unas circunstancias concretas. Si aquí se quisiese desarrollar, bueno, si se pusiese en marcha el desarrollo del uso de una moneda social, pues habría que ver cuáles son las características, las necesidades, las inquietudes, el modo de hacerlo, y existen otras experiencias y otras herramientas que se pueden usar o que se pueden desarrollar. Quiero decir, yo simplemente quería decir eso, que porque salen dudas que estáis planteando de, bueno, ¿y esto cómo se puede, cómo lo estáis haciendo? Bueno, se está haciendo así pues porque se pretende esto y estas son las circunstancias y el contexto. A lo mejor aquí pues hay que modificar cosas o añadir cosas o utilizar pues lo que están haciendo en Cataluña o lo que sea. Nada más, solo dejar eso para que no se centre la visión solo en que esto. Nosotros en nuestro caso es... Sí. Por exemplo, a aplicación
a nosa empresa está recollendo as experiencias e sumando nunha sola aplicación todos os temas. Sí, pero Tes